Ben, boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo a esta celebración deste pleno primeiro do ano, do día de hoxe, 26 de xaneiro de 2023, saudando primeiro as persoas que estades aquí e aos que nos siguen telemáticamente a través do streaming. Comezamos coa orden do día, o punto número 1, a aprobación se procede do borrador da acta das últimas sesións celebradas en sesión ordinaria. A última foi o 29 de decembro, fica aprobada. Sí. Ben, punto número 2, da acción de conta das resolucións da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, damos conta. Punto número 3, aprobación do plan estratégico de subvencións. Isto é unha cuestión que ven imposta por lei, na que, bueno, se nos acollemos a unha subvención, por exemplo, de Europa, pois é un requisito estar apuntado nun plan estratégico de subvencións. É tamén un mecanismo máis para incrementar a transparencia neste concello. Debatimos este punto ou non? Ben, pois votámolo, non, se dixo que non. Pasamos a votar, aprobación, votos a prol, fica aprobada. Pasamos ao punto número 4, aprobación das bases do premio Abrente. Son as mesmas que anos anteriores, responden á vontade de apoiar o tecido cultural e asociativo e a riqueza tamén, favorecendo tamén a riqueza, bueno, cultural de Ribadavia, apoiando tamén a tradición teatral no noso concello, a mostra. Entón, pasamos a aprobalas ou queredes debatir algo? Aprobámolas? Bueno, votámoslo. Votos a prol? Ben, grazas. Pasamos ao punto número 5, aprobación inicial do orzamento 2023, previa declaración de urxencia. Primeiro votamos a urxencia, bueno, por exigencia legal, ao non ter sido dictaminado na comisión. A urxencia ven motivada pola necesidade de recoller un aumento, primeiro, no incremento salarial do Estado, que creo que era do 2,5%, e tamén, como vos explicamos na xuntanza, pois facer o pago das beiras rúas de San Cristóbal, que creo que eran 115.000 euros, 116. Ben, entón pasamos a votar a urxencia, votos a prol da urxencia, votos en contra, abstencións, unha abstención. Ben, entón pasamos a debatir o punto número 5, aprobación inicial do orzamento. Quen comeza? Explícala ti, Brais? Sí? Ben, ten a palabra, Brais. Ben, boa tarde a todos e a todas. Saudar tamén aos veciños e veciñas que nos poidan estar escoitando desde as súas casas, tamén aos presentes neste plenario. Ben, por parte do Goberno, agardo, creo que esta vez intentaremos explicalo, igual que intentamos xa explicar na Comisión de Facenda e Xunta de Portavoces convocada para o LUS, donde, bueno, pois para a nosa sorpresa do Goberno, dos grupos que formamos esta coalición de Goberno, os grupos de oposición se negaron a escoitar o resumo e a explicación deste documento. Bueno, evidentemente o vamos a explicar agora. A dilación nos tempos, entre outras cousas, e isto é como funcionan as democracias, nos gobernos maioritarios que son capaces de poñerse de acordo e chegar a ter maioría absoluta neste pleno, pois evidentemente iso hai que reconocelo. Os tempos son moito máis laxos, son moito máis amplos e desde logo, bueno, hai que negociar e consensuar as cousas. Estos son os gobernos de coalición, teñen estas cuestións, pero ao mesmo tempo tamén te garantes esa aprobación. E isto, eu creo que é algo a poñer valor, que dos grupos tan diferentes como o PSOE se poñan de acordo unha vez máis, por terceira vez consecutiva, e isto é algo que eu creo
vista, desde o minuto 1 se dixo por parte da oposición que non íamos a chegar nin ao terceiro día, que nos íbamos a pelear ao terceiro día, e a realidade é que, independentemente de dar nosas diferencias como grupos e culturas políticas, ao cabo, legítimas, é a terceira vez por ano consecutivo que aquí traemos un orzamento realizado entre os dous grupos. Xa o dixo a alcaldesa, o obxectivo está máis que explicado. Evidentemente, é un orzamento que deixa importantes melloras desde o noso punto de vista nos recursos municipais e tamén nos seus recursos humanos. Estamos a falar que hasta que chegou a esquerda ao goberno do Estado e tamén deste Concello, moi pouco, moitos traballadores, quero decir, non chegaban a 900 euros ao mes, algúns 1000, estaban neses baremos. Desde o noso punto de vista, as subidas salariais anuais que se están a producir, e esta última é salientable, o esforzo que foi o Concello bestial, para un Concello de 5 millóns e pico de orzamento. Esa subida supón case ou máis de 84.000 euros. Facemos outro tipo de melloras salariais e, insisto, a maioría, porcentualmente falando, afecta aos salarios máis baixos. E isto, o mellor para algún que gana moito, pois lle parece pouco, pero é moito, lo podedes creer. E, evidentemente, outra dos obxectivos que xa se ten expresado por parte do goberno é justamente blindar ese investimento importante, por certo, no saneamento e no suministro de agua, non só Beiras Rúas de San Cristóbal, de Parroquia San Cristóbal, un dos puntos negros da nosa rede, hasta ahora, que agardamos, evidentemente, que deixe de serlo. E isto é un investimento importantísimo, que evidentemente nos gustaría que outras administracións emularan a Confederación Hidrográfica e apoyaran unha sintonía semellante a Confederación no noso Concello. E o digo porque outras das partidas que este goberno plasma neste documento é justamente unha partida para convenios con outras administracións. E nesa partida para convenios con outras administracións, evidentemente, o Concello é sabedor que é claramente insuficiente. É claramente insuficiente porque se crea justamente co obxectivo de ter ese retorno, esa reciprocidade que a Confederación Hidrográfica si ten demostrado con feitos e con diñeiro, e que, evidentemente, continuaremos desde o Concello, non pode ser de outra maneira, reclamando que Deputación e Xunta fagan o propio e de algúns proxectos que aquí xa temos traído a pleno. Hai que recordar as mocións de setembro e outubro e novembro que aquí se trouxo, onde o Concello reclamoulle, e digo Concello porque foi aprobado por o pleno, reclamoulle a Deputación, entre outras cousas, unha pista deportiva nova no pabillón e, por suposto, a obra ou o copago da obra de Chabolas e Agrova. Volvemos outra vez a falar do dereito básico, como é a auga e o saneamento. E creemos que, evidentemente, desde o momento que se aprobe este documento, o Concello seguirá reclamando. Supónse que intervirá nesta ocasión ou non o sei, o portavoz do PP e deputado provincial, e o mellor nos pode tamén informar de como está a situación, digo porque se comprometeu tamén nesta mesma sede plenaria a colaborar económicamente co Concello para levar a auga e o saneamento a eses núcleos de Agrova e Chabolas. E, evidentemente, outro dos obxectivos, e é o segundo ano consecutivo que estamos pagando unha alta devolución nos préstamos bancarios. Este ano se remata os grandes préstamos bancarios, os máis importantes, falamos de 2 millóns de euros. O ano pasado se pagou alrededor de 400.000 euros e este ano o mesmo. Entonces, bueno, en
entendemos que é un feito salientable, sobre todo porque a 1 de xaneiro de 2024 este Concello, este Goberno vai a deixar justamente, e isto é importante, porque xa sabemos como actúan algúns, é importante salientar, é importante, así se está trasladando tamén a todo o tecido asociativo e tamén aos veciños que evidentemente somos conscientes das melloras e do déficit de infraestructuras que en moitos lados ten este Concello. Este Concello, a partir do 1 de xaneiro de 2024, vamos a deixar este Goberno saínte antes das eleccións 450, alrededor de medio millón de euros justamente para gasto de acción de goberno e investimento. É algo importante que hai que decir, máis que nada porque a xente ten que saber que ese diñeiro é seu e que ten dereito a reclamar como mellor considere ao goberno que evidentemente salga das urnas de maio. Eu creo que tamén hai que destacar que un ano máis este orzamento sacas adiante e se pon arriba da mesa sin subir ademais ningunha tasa ni ningún imposto municipal. O decimos, polo menos eu a nivel particular, non como unha máxima ideolóxica. Todo o contrario, son defensor dos impostos, pero sí contextualizando que estamos nun momento de crise, estamos nun momento onde moitas veces se o imposto ou a tasa non se acerta na súa ecuación de progresividade, evidentemente pode ser injusta. Neste caso, bueno, isto, desde o noso punto de vista, en época de crise, creo que non subir impostos pois tamén é salientable e tamén é bo poñelo en riba da mesa. Bueno, creemos que estes 5,2 millóns de euros son importantes para facer esta transición e, desde logo, creemos que vai a mellorar, ou estamos en disposición, vai a ser unha ferramenta, ao fin e ao cabo, porque desto se trata os orzamentos, unha ferramenta para traballar en favor de Ribadavia e, evidentemente, os investimentos en concellos, eu diría incluso en todo o sistema municipal español, pero sobre todo no tramo de 5.000, 10.000 habitantes, basicamente os concellos, a súa soberanía ou a súa autonomía, que por certo está consagrada na Constitución, se ve constantemente debilitada justamente polo sistema de financiamento que existe e donde, evidentemente, a colaboración con outras administracións é crucial. O sabemos moi ben noutras partes do país, onde temos compañeiros de concelleiros tamén, e onde vemos que ali as diputacións provinciais, por certo, son unha ferramenta importante de apoio e de traballo e de colaboración con todos os concellos. E insisto, con todos. Non sucede, por desgraza, na provincia de Ourense, onde os recursos que son de todos, os orzamentos, se reparten discrecionalmente a dedo, sin ningún criterio poboacional, ni ningún criterio de reparto equitativo e democrático, diría eu, e é unha pena, francamente, unha pena. Aínda así, evidentemente, a nosa obriga como concelleiros cando asumimos o mandato e xuramos defender os intereses de Ribadavia, porque para algúns xurar a defensa de Ribadavia é importante, polo menos para min si o é, non se me ocurriría nin vetar os intereses de Ribadavia, nin facer preguntas no Senado ou no Congreso contra Ribadavia, nin se me ocurriría tampouco vetar inversións se estou nunha administración a favor de Ribadavia. Desde logo, na miña ética, e creo que na de moitos, afortunadamente que estamos aquí gobernando, non está nas nosas premisas. A pesar do ecosistema e as cartas coas que nos toca son estas, creemos que un bo orzamento dadas as circunstancias e, evidentemente, toda axuda será pouca. Fago un chamamento á oposición se quere axudar ao goberno, evidentemente, continuando coa súa tarefa de supervisar a acción de goberno, como facíamos outros, pero tamén facendo propostas e axudando cando hai que defender os intereses de Ribadavia, non entrar na premisa, nin entrar na estrategia perigosa, non políticamente para nós, que en absoluto é, sino para os intereses dos nosos veciños, de canto peor, mellor para eles, canto peor lle vai a Ribadavia
mellor lle vai a ir a eles nas eleccións. Creo que é unha premisa errada e creo que, francamente, a veciñanza valora máis que desde a diferencia se cheguen a acordos, como foi o caso, por certo, de Reunión Común e PSOE, que non estar constantemente facendo boicot e celebrando que algunhas administracións aquí ainda non repartiron nin un solo euro e só veñen prácticamente a facerse fotos, por certo, de plans dos que teñen que ver tanto como outras administracións que están a traballar e non só a facer xa pre-campaña. En todo caso, fago ese chamamento a todos os membros que somos deste pleno a traballar e a axudar. Evidentemente, cada unha a súa tarefa, uns gobernando e outros de oposición, entendo que son legítimo, pero sin duda todos os brazos e maus son poucos cando se trata de axudar a Ribadavia. Sin máis por agora, nada máis, me gustaría despois ter un segundo turno. Grazas. Grazas, Brais. Quen de Maite Venega? Bueno, primeiro tamén dar a boas tardes a toda a xente que está aquí e a todos que nos poidan seguir neste primeiro pleno, como se dixo antes. Bueno, realmente este punto quinto, casi de momento que se sepa, salvo sorpresas, é o máis importante que temos que debatir. Pon aquí entre paréntesis previa declaración de urxencia. Eso é o que, por lo menos para a nosa parte, non entendíamos, que houbera que presentar un orzamento por urxencia, cando xa comentei o outro día que nas comisións se nos dixo únicamente de voz, falando, non, por lo menos o que eu entendín. Si que se nos convocou a xunta de portavoces que asistín e, bueno, eu escoitei o que dixo a alcaldesa explicando e o que dixo o portavoz, pero, bueno, eu xa dixen que iba a dicir a miña opinión e que inmediatamente que me iba a marchar, porque entendo que non se nos está respetando como grupos que formamos parte da corporación, que estamos na oposición. Claro, xa sabemos que estamos na oposición e xa sabemos que están gobernando vostedes, xa yo digo, se ustedes teñen unha relación excelente, tirando a moi boa, para nós mellor que mellor, canto mellor vostedes se leven e canto máis cousas traigan e fagan para Ribadavia, nós felices, e que agora parece que nos imos enfadar ou que nos vai parecer mal que ustedes teñan inversión. Non, ao contrario. Pero mire, eu teño aquí, vou na miña primeira intervención, trouxen así un pequeno guión, porque tampouco quero facer moitos perderme, por así decirlo, nin crear ninguna confrontación, nin nada, porque eu non viñen aquí, dende logo, a esta corporación a crear confrontacións, nin a crear malos entendidos, nin a crear guerras, nin nada. E máis, quero me ir cando me marche e levarme ben con toda a corporación, como creo que me levo ben con toda a corporación, con todos, creo que me levo ben con toda a corporación, e entonces non hai nada máis que dicir sobre isto. Mira, eu creo que é moi bo que un concello teña un orzamento, eso é moi bo, pero aquí os elementos que están destacando vostedes, que sí que son verdade, porque é verdade que o mandato do Ministerio de Facendo que se suba os salarios o 2,5, que ainda encima así o IPC é máis do dobre, e que estamos tamén cumprindo un plan de saneamento que era do 2013 ao 23, por eso, claro, agora nos vamos, todo o mundo sabía hai 10 anos que agora se remataban, non? Eses créditos, todo o mundo sabía, que non fai falta que nos lo diga nadie. Un orzamento que nos traen, que xa sabemos que tamén vai sair aprobado, evidentemente, faltaría máis que non sair aprobado tendo 7 votos do grupo de goberno. Eso só faltaría, non? Eso sería xa sinalable, polo menos. A ver, que vemos aquí nestes orzamentos? Pois que tampouco hai moito que dicir, porque fíxense, na copia que temos do ano pasado, incluso había no estado de gastos, no 2022 aparecen reflexados 5.380.000, e neste 5.235.000. Bueno, non sei, vale. E que nos chama a atención? Chámanos a atención os 180.000 euros que son os investimentos.
dos cales a maior parte van destinados a esa obra importantísima de San Cristóbal, por suposto. Entonces, investimentos que o capítulo 6, aquí a nos faltan os investimentos, bueno, pero como dice o señor portavoz, o ano que ven vai ser un ano para Ribadavia de bonanza e de aquí, cuidado, a min xa me dá hasta medo pensar no que ven, Despois, non vemos tampouco que aparezca, non sei, o mellor non o vin moi claro, o estado real de ingresos e gastos do 2022. Eu creo que o que aparece no documento, igual me equivoco, é realmente o estado de ingresos e gastos do 2021. Non sei se porque o mellor, que me corrixe alguén se me equivoco, igual non houve moito tempo para facer ou é por eso se trae por vía de urxencia, o mellor, porque realmente as contas que nos están presentando non son as contas do 2022, o mellor é eso tamén. E por que, volver a preguntar, por que non se pasou pola comisión informativa? Eso é, para min, importante. Por que non se pasou pola comisión informativa? Porque as comisións informativas están para algo. Para algo. E nesa comisión, xa yo dixen outro día tamén aquí na Xunta de Portavoces, non estaba nin... Que estamos así falando entre... Non é que me importa, pero non estaba nin a alcaldesa, porque estaba en Fitur, non estaba tampouco Ignacio Gómez, entonces, bueno, pero non podía estar, bueno, estaba, dixos, sí, non, podo contestar agora, sí, se nos dixo que se estaba traballando nos orzamentos e eu dixen, pois que ben, alegro moito, e a continuación se nos dixo, xa se vos pasará unha convocatoria para a semana, como si foi. Pero bueno, o que digo, non vamos a entrar, isto, como digo eu, está aprobado, entonces, pois, non sei se dalle os parabéns, pois igual hasta lle damos os parabéns. Despois, hai unha serie de no documento unha serie de aclaracións que a min tamén me parecen importantes. E iso que teño pouco tempo para examinar, pero se me poño, madre mía. Mire, na página 151 do PDF, no informe do interventor, que a min me parece ben que se mencione, se fala de que o Concello bordea a legalidade vixente, sigo lendo, porque na página 151 do PDF podedelo atopar, pagando horas extras a traballadores que non son propios do Concello. Eu gustaríame que se me conteste a que se refire exactamente. E tamén solicita a creación dun inventario de bens municipais. Vale? Despois, eu vou afirmar aquí que é certo que despois do 31 de decembro de 2023 o Concello de Ribadavia non vai quedar sin débeda bancaria. Todos o sabemos, verdad? E eles tamén. Vai quedar o Concello de Ribadavia sin débeda bancaria a partir de decembro do 2023? Non, porque sabemos o que hai, verdad? Un préstamo, outro préstamo, que fan un total de tal. Entonces, bueno, a realidade saben a vostedes mellor que a nós. E agora, que queiramos transmitir que isto vai moi ben, a min tamén, eu xa vou dicir que isto vai moi ben. Se o que vostedes queren que lle demos os parabéns, tamén lles vamos a dar. Finalmente, creo que desde que o BNG chegou a este Concello, sempre fixo propostas, tanto no 2020, no 2022, no 2023, que as teño aquí recollidas. E que, miren, eu tiña un papel con data do 23 para entregar, e un papel con data do 23 para entregar, con propostas do BNG. Pero, digo eu, e para que vai o BNG? Entregar as propostas que se están recollidas nos orzamentos anteriores ao que votamos que sí, porque se recollían estas propostas, verdad? E que vemos agora que se fixo desas propostas?
cero patatero. Entonces, se só respeto que ustedes dicen ter por a oposición, nos dámoslle a mau tendida, votamos os orzamentos, facemos propostas, vimos aquí, debatimos, preguntamos, interesámonos. Entonces, que nos atopamos? Bueno, pois que hai un grupo de 7 persoas que se levan de maravilla, que traballan de maravilla e que sigan así moito tempo. Moitas grazas. Grazas, Maite. Quenda para César, Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. Boa tarde a todos e a todas. Ben, pois vamos a debatir o orzamento municipal, como se dicía antes, previa declaración de urxencia. Nos evidentemente xa votamos en contra de urxencia porque entendemos que un orzamento municipal non é un documento para traer por vía de urxencia. Precisamente si se fala de que o orzamento municipal é o documento máis importante a nivel político e económico do Concello, pois creemos que como mínimo debería ser previamente dictaminado pola Comisión Especial de Contas, que para eso está, ten entre as súas funcións específicas precisamente o dictamen do orzamento municipal. E neste caso, pois, evidentemente, de modo lexítimo e ademais legal, porque tuve a ocasión de comprobarlo, porque non vou a negar que tiña dúbidas de que fose legal, porque me parecía algo insólito aprobar ou traer un orzamento por vía de urxencia, pero sí, efectivamente, hai algunha sentencia, unha do ano 99, que ampara a posibilidade de traer o orzamento por vía de urxencia. Pero a verdade é que sí que é unha práctica que eu entendín que non se debía dar, e máis, nun caso concreto no que o goberno ademais ten maioría, pois entendo que é razón de máis para precisamente actuar de outro xeito, porque teñen garantizada a aprobación do orzamento, pois quizáis sería en aras desa transparencia que falábamos e se mencionaba antes e demais, creo que sería importante pois contar cos grupos, trasladarlle información, darlle o borrador, que puideran facer achegas, pero é que estes grupos de oposición o borrador se lle traslada con 72 horas de antelación ao pleno. Se lles traslada o luns ás 2 da tarde, un pouco máis de 72 horas de antelación. E nos entendemos que esa non é maneira de operar. E máis, eu non son partidario de utilizar palabras grosas, pero creo que se nos está faltando o respeto con esa forma de comportarse por parte do goberno. Nos vimos aquí a facer o noso traballo, a facelo do mellor xeito posible. Eu creo que en ningún momento lle dimos, nin lle damos, nin lle daremos razóns ao goberno para desconfiar do noso traballo a prol do Concello de Ribadavia. Por eso nos parece chocante pois que se optase por esta vía para traer o orzamento municipal. E despois, unha vez dito isto, pois vamos a entrar sobre o que é o fondo do orzamento, que curiosamente tamén, prácticamente na primeira intervención do goberno municipal apenas se falou do orzamento, porque pouco hai que dicir del. A verdade é que é un documento que pouco vai aportar para modificar a realidade de Ribadavia. Unha cuestión, si que hai que matizar e puntualizar unha serie de cousas que apuntaba xa Maite, e que, a ver, está ben que en aras de propaganda para a maior gloria do goberno municipal se fagan unha serie de aseveracións ou de afirmacións na prensa, pero, bueno, eu creo que tamén é bo dicir que a maior parte, por non dicir todas esas afirmacións, son ou medias verdades ou directamente mentiras. E hai que puntualizar varias cousas. Por exemplo, fálase evidentemente, dicía o Maite, de finalización desa débeda bancaria derivada do Real Decreto Legislativo 4/2012, é dicir, do famoso plan de pago a provedores, o que se acolleu o Concello por 2 ocasións no ano 2013. Ben, pois evidentemente, claro que se extingue esa débeda bancaria porque eso estaba xa plasmado no plan de pago a provedores que se trazou cando se solicitou ese préstamo, pero esa débeda bancaria extinguíase gobernase aquí quen gobernase. É dicir, isto non é un logro do goberno, nin é o produto dunha boa xestión, sino que é o resultado de prácticamente unha intervención que tiña o Concello de Ribadavia por parte do Ministerio de Facenda unha vez que se adire a ese Real Decreto e a ese plan
de pago a proveedores. É dicir, é unha consecuencia lóxica, no momento no que se suscribe o plan, se sabe perfectamente que se liquida a débeda no ano 2023, o 30 de xuño, e iso é o que está pasando agora. Pero iso non significa, como ben apuntaba tamén a voceira do BNG, que Ribadavia quede sin débeda bancaria esa data, porque precisamente o ano pasado se suscribiron novos préstamos. Xa fora do contexto do plan de pago a proveedores, novos préstamos que suscribe o Concello para facer fronte a diferentes compromisos que ten adquiridos, pero son novos préstamos e é débeda bancaria. É débeda bancaria que terá o Concello que satisfacer. De feito, consta no propio documento que se nos pasa aos grupos da oposición, do orzamento. Aparece reflexado claramente eses dous créditos bancarios, un do Banco Sabadell, outro da banca, un dun importe de 200 e pico mil euros e outro un importe de, bueno, polo que pon aquí no documento, sobre 24.000 e pico, ou no caso da banca. Entonces, esa é a realidade, e despois, home, podemos sair á prensa e decir que se acaba a débeda bancaria, que, bueno, toda esa serie de cousas que se foron dicindo estes días, pero que, en aras a xustiza e a decirlle a verdade aos nosos veciños, que creo que tamén é o noso compromiso como concelleiros, pois temos que dicir que a realidade é a que é. Entón, despois, a partir de aí, pois pódese seguir facendo demagoxia, pódese seguir dicindo o que se queira, evidentemente tamén se fala da subida que se vai aplicar ás nóminas dos traballadores do Concello, lóxicamente, unha subida que ven derivada da aprobación da Lei de Orzamentos Xerais do Estado, é unha obriga legal, non é tampouco algo que é máis, é que non se podería aprobar un orzamento que non recollese esa subida. Non se podería aprobar ese orzamento se non recollese esa subida, porque é unha obriga legal. Por lo tanto, pues bueno, creo que tampouco ten demasiado mérito esta cuestión, non? Pero bueno, xa digo, cal é o problema? Que moitas veces pues, se opta pola demagoxia, se opta por esa, bueno, unha forma de entender e de facer as cousas que dende logo non corresponde coa forma que nos temos de ver a política municipal e de ver o traballo a prol dos nosos veciños. Eu coincido co que dicía Maite, que nos, os 5 concelleiros que estamos aquí sentados, cando viñemos a política non viñemos para confrontacións con ninguén, nin para montar follóns, nin viñemos para traballar e para intentar facer o mellor polos nosos veciños, as nosas veciñas e polo noso concello. E iso seguiremos facendo en tanto sexamos representantes municipais, porque entendemos que esa é a nosa obriga. Eu, sinceramente, gustaríame falar moito máis dos orzamentos, pero claro, é que a desgracia é que pouco máis xa hai que comentar, porque a partida de investimentos é a que é, mencionábase antes, estamos a falar de que se introduce unha partida para cofinanciar un compromiso adquirido xa en exercicios anteriores, é dicir, tamén é unha cuestión, unha consecuencia lóxica do que ven transcurrindo ao longo do tempo e non hai, se o queremos resumir nunha frase, sería esa de nada novo baixo o sol. Esta é a realidade deste orzamento municipal. A nos parécenos, sinceramente, que con este orzamento municipal o que se está certificando é que por parte do goberno pois rematou xa o mandato, hai tempo que rematou o mandato, non hai nada máis que aportar, non hai nada máis que facer, están de brazos caídos e por nos traen isto para decir que aprobaron 3 orzamentos dende que son goberno. Por certo, outra das mentiras que se dicía estes días tamén, que o Partido Popular non aprobara ningún orzamento mentras gobernou. En 20 meses aprobáronse 2 e cando se presentaba a moción de censura estábaselle presentando tamén os grupos o terceiro orzamento, o borrador do terceiro orzamento. Pero bueno, en definitiva, son cuestións que tampouco vamos a entrar a polemizar. Para nós volvemos a perder unha oportunidade de, a través do documento orzamentario, levar a cabo moitos dos investimentos que son necesarios para Ribadavia, pero bueno, é o seu orzamento, vostedes van a aprobar e tamén vostedes terán que responder dele. Moitas grazas. Grazas, César. Quenda para Nacho Gómez? Sí. Na segunda. Brais, perdón. Sí, teu turno. En todo caso, é a miña segunda e a segunda de todos. Sí, sí. Vamos a ver. Evidentemente, aquí a oposición
argumentario de PP e de negar, era algo que iba a ser obvio, e entran, desde o noso punto de vista, en constante contradicción de dicir unha cousa e facer a contraria. Se pide respeto, se dice que non gustan as palabras grosas, pero evidentemente nas redes sociais se usan palabras grosas, se insulta a concellos do goberno, aquí se ven e se dicen que todo é unha cousa, que mentimos e que somos demagogos. Bueno, parecen gustar as palabras grosas, se usan bastante. Para non querer facer e entrar en polémica, pois se intenta bastante. E, bueno, como si coincido nunha cousa, de que os concelleiros si, polo menos, os que levamos toda a vida en política, e seguiremos mentre tengamos saúde, e sempre, desde logo, no ámbito dos que menos teñen, no ámbito dos que máis necesitan defensa e axuda do poder público, non no ámbito dos que levan desde o ano 36 prácticamente gestionando as arcas públicas desta provincia, dito xa de paso. Tamén o poderíamos ter feito algúns, pero sabemos que o noso bando, a nosa trincheira, é dos que necesitan os poderes públicos. Non para afogalos aínda máis, non para subirle todos os precios, non para despilfarrar diñeiro, sino para chegar a fin de mes, non para ser ningunados nos seus postos de traballo, sino para que teñan sindicatos e se puedan defender, para que teñan leis xustas, Para iso nos metimos moitos e moitas en política, e ademais, como queremos o noso povo, evidentemente, aínda que estamos na provincia que estamos, seguimos defendendo a Ribadavia, costa e pesa que lle pese. Porque, polo menos, nos temos claro, e isto é importante para algún grupo que se di de esquerdas, pero despois fai constantemente a pinza co Partido Popular nesta provincia, insisto, nesta provincia, non en outra, nesta. É importante porque calquer rascuño de poder que se lle quite o baltarismo, desde logo para nós é un feito democrático. E estas eleccións nas anteriores, en 2019, xa quedou demostrado que Baltar pode perder a Diputación, e que a salva gracias a ese pacto con Jácome. Creemos que si perde a Diputación, desde logo, brillará un pouco máis o sol nesta provincia. E desde logo a Ribadavia irá bastante mellor. E empezo a falar do que hai que falar. Investimentos baixos, di o portavoz do Partido Popular, que tamén é vicepresidente da Diputación e que todos os luz reparten diñeiro e investimentos a todos os concellos da provincia. Nunca o de Ribadavia. E dice que o seu grupo está exento de ser sospeitoso de non defender os intereses de Ribadavia. Evidentemente, eu non vou a calificar porque xa de por si se califica. Ben, falan tamén nas redes sociais, por suposto, e tamén dixen aquí que aquí non hai xestión, que aquí se dixo que somos un goberno de brazos caídos. Ben, pois non é certo e os feitos eu creo que falan por si sós, desde o noso punto de vista. Ás veces non nos dan 300.000 euros para un parque infantil, como lle acaban de dar ao Concello da Arnoia con non sei cantos nenos terá no censo, pero desde logo un único parque e moi poucos nenos. A veces miña filla cando vai dun dos avós. Eso é o que hai ali. E mentras aquí, con recursos municipais, o Concello de Ribadavia ten que pagar dos seus recursos, dos veciños todos, cada ano e renovando pouco a pouco. Isto é o que é a provincia de Ourense e isto que é o orzamento. Pero hai xestión, porque para iso hai que facer xestión. E hubo xestión, e hubo moita xestión, cando hai que atallar e hai que abordar o colapso da rede municipal de auga. Hubo moita xestión. Por certo, este goberno, desde logo, polo menos na parte que nos toca, apenas tiñamos repercusión. Un goberno recién chegado pouco pode facer nun colapso tan bestial como que hai. Ainda así, se abordou unha crise importante e claro que hubo xestión. Xestión tamén é
facer un análise de como está a rede, e intentar abordar un novo prego e incluso analizar as posibilidades de municipalizar a rede. Este goberno tamén está facendo iso, tamén vai a facer iso, evidentemente. Xestión tamén é continuar coas melloras todas que se están facendo no casco histórico. Ás veces incluso hai que ir falar cos veciños para que che cedan o inmoble, algo que, por certo, o PP non fixo en 2 anos. E nos fixemos. Ou convertir inmobles abandonados no que vai a ser o primeiro hotel do Barrio Xudío, un hotel que tamén vai a dinamizar turísticamente o noso municipio. Xestión, evidentemente, é cada ano sacar unha programación cultural e deportiva que poucos concellos da provincia poden ter, poden decir que teñen, con un nivel de axudas e de subvencións, porque hai que recordar cando aquí o Partido Popular sacou orzamentos adiante, e hai que decirlo, grazas aos grupos que hoxe están no goberno, porque eso se omite, aquí se fala de verdades a medias, pero de maneira permanente. Despois dunha pandemia, o deputado provincial se ríe, pero non entendo cal é a risa. É que aquí queremos ou ter memoria moi pequena ou simplemente ocultar a verdade. Se aprobou en setembro, despois dunha pandemia, e despois de moitas modificacións e enmendas que fixo estes grupos da oposición. Insisto, no contexto de unha pandemia. Sí, porque nos gobernos de minoría, o dixemos naquel pleno de setembro do 20, gobernos de minoría, a abstención facilita a aprobación dun orzamento. Que iso é o que vostedes omiten. Porque cando quixemos, meses antes da pandemia, por certo, antes da pandemia, en febreiro, cando quixemos non aprobar ese orzamento, votamos en contra e non o aprobamos. Por lo tanto, se o mérito de aprobar ese orzamento do Partido Popular, bueno, para ser justos, habría que compartilo cos grupos que facilitamos esa aprobación nun contexto e nun nivel de estar á altura das circunstancias, con mortos en riba da mesa e cunha pandemia bestial, para que se nos diga que o atacamos. No, perdona. Aquí facilitamos todo o que había que facilitar. Outra cousa é que tamén fixéramos as dúas funcións, colaborar e tamén supervisar. E, por suposto, se fala propaganda, demagoxia, evidentemente. Para nós, esas palabras son máis adecuadas para o que aconteceu esta semana, que o portavoz do Partido Popular, candidato á alcaldía deste concello e deputado eu a Ribadavia, de maneira unilateral a Diputación, xunto co presidente, a falar dun proxecto que está en redacción dentro dun plan donde a Deputación é un máis, xunto con Xunta de Galicia e Estado, e donde foi o Concello quen puxo en riba da mesa esa necesidade de Sendente perseguir o Ribadavia. Entonces, de verdade, que se ven aquí a falar de propaganda, de demagoxia, cando se ven nun proxecto que está en redacción, que nin está rematado, e, ademais, sin ningún investimento por parte desa administración, que, por certo, veo a este municipio e nin guardou as formas de avisar ao Concello. Me gustaría ver algún grupo que se queixa de que o día das comisións se avisa que vai haber orzamento, que se lle dará documentación en canto estea a nivel técnico, e co luz vai haber unha comisión para explicar os orzamentos. Habría que ver algún grupo que se ofende por iso e, sin embargo, está calado por isto, que é unha falta de respeto bastante máis grande a nivel institucional, por certo, e aos concelleiros e concelleiras deste concello. Tamén aos da oposición, a non ser que tamén estuveran avisados todos, toda a oposición, que tampouco descarto. Dado o nivel de connivencia, pois tampouco descarto, francamente. En todo caso, ao goberno, non. Por menos aos dous grupos do goberno que
se quere quitar mérito a este orzamento e tamén se obvia un dato importante, porque en política e na vida o contexto é fundamental e condiciona. As persoas somos o que somos por as nosas cualidades, pero tamén polo noso contexto e justamente os feitos que conviven con nós. E aquí se omitiu tamén que estamos justamente en ano electoral e que, francamente, desde que eu teño memoria política que moita é anterior a eu ser concelleiro, nunca se traía por parte do goberno un orzamento en período electoral ou no ano electoral. E justamente, esa é unha das razóns fundamentais e que eu creo que calquer veciño entende para explicar a premura por parte do goberno. Desde logo, nada máis lonxe que ser unha falta de respeto ou intentar molestar a oposición, porque é o que aquí se dice. O goberno ten maioría absoluta, pero en todos os orzamentos intentou facer unha canle de diálogo e de interlocución cos grupos. En todos, a pesar de ter esa maioría, con esa intención sería do xénero tonto buscar confrontación pola nosa parte e faltar ao respeto. Pasa que a premura está máis que justificada. Evidentemente, tiña que ser en xaneiro. Evidentemente, somos conscientes que o documento tardou en chegar. Nos eso nunca o omitimos. Nin non podemos omitir porque é unha realidade. Pero que se vexa eso como un agravio, a nós nos dá a sensación que o que se busca é confrontar. E a nós nos dá a sensación que é unha declaración de intencións políticas por parte dos dous grupos da oposición, diante e a poucos meses dunhas eleccións. E a mí me dá a sensación que a veces, desde posicións de esquerda, se pode xogar con lume, porque a veces, e basta con facer un pouco de memoria, das intervencións que aquí tiña o BNG cando gobernaba o Partido Popular, eran de todo menos críticas. Eran de todo menos críticas. E non digo nas formas, que a min as formas cada un ten as súas e son legítimas. De todo menos críticas. Todo estaba ben e todo estaba fantástico e aquí nunca se criticou o goberno cando estaba o PP. E isto hai que dicilo, pero ás vísperas dunhas eleccións hai que ter moito cuidado, porque despois algún pode votar as contas de a ver cuántos concejales tenemos e resulta que el PP tiene maioría absoluta de tanto que se entrou na pinza contra o goberno de esquerdas. E aquí o dixen en fin de ano, o último pleno, no político ou no personal lle desexo mellor a todos, aos 13 e a calquer veciño. Non, afortunadamente, non teño inimigos neste pobo, nin que eu saiba fora del. Pero políticamente eu solo lle podo desexar o mellor á esquerda, independentemente de se estou nesa sigla ou non, porque eu non son de partido, obviamente, son de ideoloxía, e son de esquerda, e son de política ideolóxica, porque creo que, ao fin e ao cabo, a política está para, como dixen antes, beneficiar a quen máis o necesita, ser progresivo tamén nas políticas. Non podemos tratar aos desiguais igual, porque eso é justamente a raíz da desigualdade. Sin máis, moitas grazas. Grazas, Brais, que ainda de Maite, Belega. Bueno, eu nesta segunda intervención vou tratar de ser breve porque o que dixen, se alguén pensa que veño aquí a confrontar, está ben equivocado. Non me sinto aludida cando se comenta que en redes se publica e se insulta, porque eu creo que dentro do BNG o que publicamos non se insulta a nadie, e creo que en presencia, por favor, cando esta concelleira solte un insulto hacia alguén, que me avisen unha tropeta, porque eu non quero insultar a nadie, pero tampouco quero que me insulten. E aquí se me ten insultado. E non vou poñer nombres nin decir nada. Simplemente cando diga vou me referir a algúns outros para que ninguén se sinta aludido, porque despois din que o aluden cando normalmente somos nosos aludidos, porque é o que digo, agora parece que eu realmente teño que entonar un mea culpa por levarme ben coa xente. Vou entonar un mea culpa por levarme ben con vostedes, por levarme ben co grupo socialista, e vou entonar un mea culpa por levarme ben todos.
eu creo que o que realmente pasa é que hai algúns plural, que sinten que realmente con el non se leva casi nadie ben. Algúns, o sinten. Entón, home, non vou dicir que sean ciúmes ou cousas, non, pero mire, cando mencionan algúns o da pinza do PP, a min é que non me fai dano ningún. Vostedes non sei se os do PP se fai dano algún. A mí non me fai dano ningún, porque eu xa dixen que viña esta corporación a facer o que hai que facer, que somos 13, como se falou en algunhas ocasións, e temos que tratar de entendernos. Porque se farían moitas máis cousas, e hasta que nos convenzamos de que é así, isto non vai funcionar. Evidentemente, que vou dicir? Que me vai gustar que vostedes teñan unha maior solita que gobernen? Saben que non, señores, verdade? E eles tamén o saben. Pero bueno, se agora lle ven ben decir que hai unha pinza do PP, hasta podemos decir que quedamos para preparar os plenos, se queren, porque é o que lle digo. Se con eso se sinten ben algúns, pois bueno, para que vamos a quitarlle a razón? Pleno de orzamentos, vanse aprobar os orzamentos, e nós contentos, porque están vostedes gobernando, e o que digo, se se levan ben e se aproban orzamentos, para nós estupendo, nós non imos apoiarnos, pero vou dicir unha palabra que sí que me parecen, se lles parece ben, e se lles parece mal, parecennos intrascendentes estes orzamentos, vale? Como digo, nós que procuramos facer? Pois mire, poñernos en lugar de quen goberna, aunque a algúns lle parezca que non. E por que nos gusta poñernos en lugar de quen goberna? Porque, mire, o BNG tamén xa estuvo gobernando, que digo, xa sabemos o que hai, xa sabemos o que hai, sabemos o que hai perfectamente. Outros acaban de chegar e o mellor tamén están descubrindo. Bueno, unha frase, os concelleiros que levamos toda a vida en política. Os concelleiros que levamos toda a vida en política, se dixo aquí, eu non son desas, algúns outros, como digo, para que nadie se sinta aludido, vale? Ben, que tratamos de facer aquí? Un traballo, pois, de propositivo, de propostas, que fan que melloren o funcionamento do Concello e dos servicios públicos e, con elo, a vida da xente. Non, nós tamén tratamos de facer eso, verdade? A ver, por favor, amigos da nosa pinza, dádenos uns parabéns, por lo menos. Alguén ben pensará que estou así facendo má graciosa, pero que eu realmente son así, son bastante graciosa, bastante simpática, modesta, procuro esbozar unha sonrisa, o que a algúns tamén lle viña ben, porque, mira, é gratis, e repercute na calidade de vida. Vicente, ti tamén podes botar unha sonrisa. Repercute na calidade de vida. Sonrir máis, E neste mandato, mire, xa votamos unha abstención, votamos a favor dos orzamentos, e sempre chegamos propostas, sobre todo cando se nos explicou con tempo o documento do grupo de goberno. Agora, imos votar un no rotundo a como se nos presentou por tempo e forma, vale? Un no rotundo a eso, ya no punto onde pon a aprobación inicial, pois, agora dentro dun rato, pois saberán vostedes o que imos a votar. Vale, para algunha aclaración, Maite Rodríguez. Moi ben, Maite, gracias. Quen? Señor micrófono. Quen da de Nacho? Por eso antes decía que era seguro. Eles son os últimos en intervir. Precisamente o fixo para escoitar o Partido Popular, porque realmente que me preocupa a min as outras guerras que eu podo entender que existan, porque cando eso pásanos a todos, cando nun mesmo espacio ideolóxico hai
hai confrontación, pois é lógico que ocurran certas cousas, como as que podemos asistir aquí habitualmente, igual que ocurre entre o Partido Popular e Vox. Non hai que sorprenderse, ou cando foi o seu momento, pois o PSOE con Podemos, e agora están gobernando. Con iso que quero decir é o seguinte, para que se entenda, eu a política, polo menos, eu non veño a facer amigos. Os podo chegar a facer, pero non teño que vir a facer amigos. O que teño que vir a facer é a entenderme con aqueles que ao mellor a veces pensan diferente a min, e que unhas veces me pode chegar a entender e outras veces ao mellor non me entendo e, polo tanto, pois non goberno. Pero no momento que poida facelo, pois teño que saber quen é non o meu enemigo, pero si o meu adversario. E iso é o que se trata aquí de saber. Quen é o adversario político de cada quen. Non falamos de afinidades personales. E o adversario político do Partido Socialista é o Partido Popular. O adversario político do BNG non sei se é o Partido Popular. Eu creo que debería de ser. E eu así o entendo. O que ocurre é que o BNG, a veces, hai cousas que a mí me sorprenden. Non o digo por Maite, o digo porque todos temos, evidentemente, un pasado e unha forma de ver as cousas. Aquí o único orzamento que non se aprobou, porque eu cando escoito falar de falta de respeto, a falta de respeto máis grave que vi nun orzamento foi a que se me produxo a min sendo alcalde cando a mañá había un documento aprobado co BNG e con algún outro máis, outro grupo, que non decía que si aprobalo, pero se o mellor estero, pero se non o BNG se o tiña aprobado, é que houbo que cambiar a tarde porque o BNG chegou ao pleno e votou en contra dese orzamento. E ese orzamento resultou que quedou anulado. E quedou anulado cun problema bastante gordo. Tanto é así, por iso digo que non hai que vir a enfadarse. Eu neso sí que comparto o que dices, Maite. Que o que fixo que en aquel momento era alcalde, que era eu, foi someterme a unha moción de confianza. Con 2 narices. Iso que hai que facer? E deixarse de vir aquí, vir con historias, que se eu me llevo mal con aquel, que se me llevo mal con el outro. Non. Para sacar o pobo adiante, hai que non aferrarse ao sillón. E iso o que fixo o Partido Popular. Non tiña capacidade de quitar orzamentos adiante e agora ven recriminando o grupo de goberno que trae un orzamento por urxencia, se é legal, se non é legal, se é con 72 horas, se é con 48, se é con 90. Pero mire, sempre dicen o mesmo, é que non se pode comparar. Pero si, cando ti gobernas nunha institución e non gobernas noutra, volvemos a decir, aquí non se ven a facer amigos, aquí se ven a confrontar ideas, evidentemente a saber quen é o rival político. E o rival político nesta provincia, que é o Partido Popular, naquela que goberna, se dedica a facer orzamentos con 72 horas de antelación, cun documento que é 100 veces maior que o que pode traer a un concello como Ribadavia, e non lo dá a oposición con toda a jeta nas propias comisións, sin explicalo, si tan siquiera. E iso fai este señor que é vicepresidente da Diputación. Entón, claro, cando ves aquí e escoitas isto, te quedas abrallado, porque se ti, donde gobernas, cometes ese tipo de cuestións, que sí que son tropelías, Maite, porque estamos falando de documentos que sí que implican a toda a provincia. Non solamente ao concello, que é o que máis nos atán. Pero é que, cuidadito, estamos falando de millóns de euros, de millóns de documentos, millóns non, pero de centos de documentos que hai que estudiar. E o Partido Popular, volvo a decir, onde ese señor é vicepresidente, fai eso. Pero, Maite, non o fai co BNG, ou non o fai co PSOE, o fai co PSOE e o fai co BNG, que está na oposición, ou se supón que está na oposición tamén na Diputación. Por lo tanto, volvo a insistir, eu teño claro quen é o noso rival. Tanto do BNG, creo eu, como do PSOE, como de outros grupos de esquerdas. A partir de aí eu non vou a confrontar co BNG, porque evidentemente tamén sei e son consciente que cando chegan este tipo de cuestións, igual que cando chegou o que antes explicaba dende un principio que o BNG
votou en contra dunhos orzamentos que había pactado comigo 10 puntos, e son así, 10, e chegou á tarde e dixo que non. Eso sí que é, pois non vou poñerlle a palabra. Vale, pero se fixo. Pero tamén o entendín, porque todos xogamos a electoralismo. Por moito que despois viñamos aquí e digamos que non facemos electoralismo. Sí, o facemos. Sí, o facemos. E non lle vendamos aos veciños que somos os que defendemos só os intereses dos veciños e só queremos eso. Defendemos os intereses dos veciños tamén. Pero dos nosos partidos, o que nos dicen ali na asamblea, a mí non, dende logo. Creo que o teño demostrado. Por eso me votaron de onde me votaron. Pero, cando chegamos a certos sitios, nos dicen o contrario o que nos estamos facendo aquí como concelleiros. A mí nunca me o fixeron, que quede claro. Pero hai a quen lle fan. E ao millor non están moi longe. Por eso digo que sexamos serios. E sexamos serios en todos os aspectos. E agora vou ao documento, que é o que lle digo eu ao Partido Popular. Como nos pode dicir o Partido Popular falar de investimentos ou non investimentos? Claro que non son os orzamentos con maiores investimentos da historia. Claro que non. Pero é que hai unha cuestión e unha realidade, porque que se non descoñecemos completamente do que estamos falando, home, e os que nos escoitan por esa cámara, que, aínda que non nos escoiten agora, seguramente moitos escoitan o debate cando están gravados e cando lles dan ganas de non facer outra cousa e aguantarnos un pouco ou interesarse por o pobo, teñen que saber as realidades. Primeiro, habría documento máis importante se a Xunta de Galicia fixera o traballo que facía habitualmente? Explícome. As subvencións que se están quitando agora, que se quitaban anteriormente con moita máis prontitude para que os concellos puidéramos adherirnos e saber así cal iba a ser a inversión que iba a ter cada concello e a parte que tiñamos que poñer, eran antes ou non eran antes? Contésteme vostede. Sí, vostede, como alcalde, tiña esa posibilidade, eu tamén, e se fora unha alcaldesa ou un alcalde do BNG tamén o tería. Agora non ocorre, xa é un problema añadido. E, polo tanto, sería un documento con moitísima máis inversión, seguramente se fose así. Pero que a día de hoxe, agora, non lle falo de tal, ainda estamos elaborando proxectos ou intentando presentar os proxectos que vostedes, ademais, meten esa nova modalidade que hai que despois te quedar fuera por 30 segundos. Nesa que vostedes son os que lle dicen aos seus como teñen que facer e despois nos quedamos fora os que non son do PP. Pois esa é a realidade. Entón, home, sexamos serios, porque o ano pasado aquí algún proxecto de inversión para os veciños, xa que presumimos tanto, nos quedamos fora por 5 segundos. Quen contabiliza esos 5 segundos? Ou por 10, non me acordo, Vicente. Quen nos contabiliza, Maio? Non se pode gobernar así. Non se pode. Entón, un documento técnico, porque prácticamente é un documento técnico, e aí é a donde vou eu, porque non se poden ter contradicións. Eu dixen o mismo fai casi un mes e medio, ou un mes. Eu tiña as miñas dúdas de ter un documento, pero por unha cuestión, porque sempre mantiven o mesmo discurso, que o último ano de legislatura, ao millor, equivocada ou non equivocadamente, pois se ten que facer, pois o que eu creo que o mellor é o máis correcto, que deixar que a nova corporación pois teña esa ferramenta política para levála a cabo. Cal é o problema? Cal é o problema? E aí vou. Oiga, non son inversións en recursos humanos a subida que se lle fai aos traballadores? Porque claro, aí está o convencemento máximo, polo menos por o que o meu grupo fai os orzamentos. Porque se é por inversións, xa sabemos que vostedes iban a salir con ese discurso, porque tontos non lle somos. Como lle decía un diputado que tiñan vostedes ali, que estaba con vostede, por certo, tontos non somos, que cando veñan os coches nos apartamos. Pois nós tamén nos apartamos, cando veñan os coches. Xo sabemos, pero é que hai que facer un documento, precisamente porque hai que facer unha subida para os traballadores. E vostede acaba de decir unha auténtica barbaridade, que é, porque eu teño anotado, vostede dice, no, é que si eso, o dos traballadores, me refiero, é unha cuestión legal, moi ben, unha
cuestión legal que, por certo, o Partido Popular votou en contra. O sea, vostedes cinco, como representantes do Partido Popular, non digo como concelleiros, pero sí representantes dese partido, vostedes están en contra de que os traballadores lle suban eses cartos. Por que? O seu grupo vota en contra. No, hombre, pois vas e yo explicas, e se non colles e te vas. Porque mira, Miguel, xa que falaches, que eu oigo, cada vez que dices, mira, cando, manipular sabes o que é? Manipular é cando alguén, mira, escoita, cando alguén ten as cousas claras, como que eu nunca vou a decir que o meu partido pacte ca dereita e que se absteña para que goberna a dereita, eu nunca vou a decir eso, collo salgo e digo, e o mellor me poño na carne. Alguns, vale? Iso non é manipular, iso é ser coherente. Entón, ti, como membro do Partido Popular, terías que decir que non estar de acordo en que lle suban ou non os sueldos aos traballadores. Eso digo por o que acaba de decir teu compañeiro, non porque ti o teñas que pensar ou non. Por eso que non é manipular, digo, é unha obriga legal, sí, pero unha obriga legal dun goberno, porque os dereitos os fan os gobernos. Vale? E hai un goberno de esquerdas neste país que lle sube aos traballadores o que lle sube. Que lle sube aos pensionistas o 8,5%. E que vostedes lle subían o 0,25%. E esa é unha obriga legal. Claro que é unha obriga legal, hai que cumplila. Pero é que vostedes votan en contra. E despois veñen ao Concello que temos a obriga legal de subilo. Non, a obriga legal non solo. É que temos que poñer os cartos tamén para facelo. E vostedes nos están recriminando que traigamos aquí un orzamento por vía de urxencia, cando o máis importante dese orzamento, volvo a decir, son os recursos humanos. Ter que pagarlle aos traballadores o que lle temos que pagar. Entón, díganlle vostedes aos traballadores que eso non está ben, xa está. Porque realmente non hai máis discusión nese documento. Claro, porque para min é o máis importante. Para min, digo, e para o noso grupo. Porque ven derivado dunha acción de goberno de outros gobernos, claro, do goberno do Estado. Pero ahora, cando lle digo que fan trampas, oiga, e se chegamos a estar en minoría, e fan a xudiada que fixeron cando se xuntaron e non votaron a favor do orzamento que trouxe naquele momento, que tamén contemplaba subidas. Que se iba vostede someter como a min a unha cuestión de confianza? Vostede non o fixo, Vostede o tuvemos que poñer na calle, precisamente porque non daba aprobado un orzamento. E esa é a diferencia. Entón, así é como se está en política. Vale? Con valentía ou con non. Quedabanlle poucos meses tamén, Despois veo a deriva esa de vamos a hacer unha moción e todo o que quiera. Vale? Pero iso é a cuestión. Entón, claro, cando eu escoito, por eso que os quixen escoitar, porque eu pensei que iban a vir con outra cousa, sinceramente, Pensei que os argumentos do Partido Popular iban a ser de máis peso. Pero como non se preparan as cousas, porque dixo vostede unha cousa, outra. Dixo, e nos chamou, non o dixo claramente, dixo que éramos vagos. E que estábamos nas últimas. Home, traemos un orzamento, por vía de urxencia, por as cousas que lle estou dicindo. E vostedes nos chaman vagos. O sea, que o máis fácil sería quedarnos quietos, que vostede dentro de 5 meses, si chegase a tocarlle a flauta, que non lle vai tocar, porque xa saben vostedes, por moito que se diga aquí, que maiorías ni para el tato, creo que xa somos suficientemente maiorciños para saber que en Ribadavia non existen, e non bote vostedes campanas que non as hai, entón, como poden decir que somos vagos cando traemos o documento? Ou é arre, ou é xo, falando claro. E despois unha cousa, é que sempre teño que ir ao mesmo, pero é que é verdade, porque vostede está onde goberna nun sitio e eu onde son oposición. Entón, un ten que manter o mesmo discurso nun sitio e non. Mire, vostede sabe como a min. Cantos puntos de orden do día levamos mañá a Diputación? 5. 5. Nunha Diputación que move millóns de cartos. 5 puntos de orden do día, donde un é unha moción do BNG e 2 as mocións que leva o Partido Socialista. Outra é unha declaración dunha historia que non sei que hai por aí e nada máis. Iso que levan vostedes mañá. Entón, se nós somos vagos, estamos agotados e non temos proxecto, non lle quero decir nada o que temos para esta provincia con vostede ao frente.
vostede é o vicepresidente. Se mañá o presidente da Diputación non está, vostede ten que coller e poñerse a dirixir o pleno, por exemplo. Ou vostede é outro vicepresidente, entendase ben. Pero é así. E vostede nos chama a nós vagos. Porque o acaba de facer. Sempre ten, eso yo dice o portavoz do goberno, sempre ten boas palabras, e eso parece que lle vai, verdad? Mas é que a mí non me gusta ese xogo, este xogo de boas palabras, e despois que te insulten, porque a min sí me insultan. A min sí, con muñequiños, con historias, con falando da miña vida personal, sí, o digo claramente. A mí non me gusta, E sei de que vai a política, pero eu non o fago, e podo facelo, é moito, non digo de vostede, pero deles sí, E cando tocou falar da vida personal aquí de algún a mellor xa non tiña que estar sentado aquí, porque xa que empezamos con palabras tan grosas, porque algúns o fan, veñen aquí, teñen unhas palabras moi bonitas, e despois resulta que salimos de aquí, e chegamos e nos encontramos nas redes sociais. Eu chego xa a casa, despois de estar aquí, e non me dedico a escribir aquí o que fixo o do Partido Popular e o que non, e a poñelo a feder. E máis, teño unha captura aquí que se pode ver. Aquí hai xente que se cree, e me estou explayando neste porque non fixen o primeiro, pero hai xente que se cree, e concretamente este señor que foi alcalde 2 anos, que se cree de verdade. Non é culpa da súa, tamén o digo. É culpa, sobre todo, de estar rodeado a veces, eu digo sinceramente, rodeado a veces de quen che rega os oídos dunha maneira extraordinaria con auténticas chorradas, vale? Porque se faz unha rotonda, por poñerche un exemplo, que quedou moi bonita, e te aplauden como se hubieras feito o castelo, pois é claro que a mellor te crees que eres o amo do mundo. E iso é o que che pasaba a ti, porque tiñas eses palmeros que facían esas cousas, e os sigues tendo con algunhas cousas. Pero non o creas, César, porque mira, vouche dicir unha cousa, vas a perder as eleccións, non vas a gobernar, e deso se recupera un, vale? Deso se recupera un, xo digo eu que o sei, pero sabes do que non se recupera un? De xogar a ser un engreído e creerse o ombligo do mundo e que ti fixeches todo neste pobo en 2 anos. Porque nin é certo, nin é nada que se lle parezca a todos os que che aplauden. E vouche dicir por qué. Mira, eu teño aquí capturas vosas do Partido Popular, non deses outros perfiles que tendes, non deses outros que tendes, que tamén os tendes, donde entrades no meu perfil, cando eu falei dun tema claro e conciso, e o digo aquí públicamente, porque a alcaldesa se saliu a felicitar a quen conseguiu a subvención da Iglesia de Santo Domingo. Xo fixo. E máis, fixo máis cousas. Máis cousas, máis importantes que esas. E de máis dignidade política que esa. Que non se van a contar aquí porque non ten sentido. Vale? Agradecéndolle a xente que as pelexou. E o poden asegurar hasta eles, se o quixeran facer. Vale? Pero eu non fixen esa publicación para eso. Non. Nin para colgarse a medalla de que si la consiguió non sei quen ou non sei cual. Non. Eu fixen esa publicación para facerlle entender a xente que o patrimonio hai que cuidalo e que evidentemente se cuida. E que aquí hai moita xente que o leva cuidado durante moitos anos. Do Partido Popular, do PSOE e de outros grupos. Eso é o que quería decir. E a vostedes lles entran ataques de cornos e entran no meu muro a decir que claro, que esa subvención é gracias además a César. Pero se vas a acabar sendo tío que montaches o castelo. Xa xo teño dito outras veces. Pois dille aos teus que se frenen, home. Que non é así, porque mira, no ano 2009, noutro orzamento, que volvo aos orzamentos, no ano 2009, cando había un plan director do castelo, do Vic, e cando había todo o demais, xa había un proxecto, que cando queiras te enseño, para Santo Domingo, que se falara con un conselleiro que había, que era do Partido Popular, e que presumía de María Serena. Vale, entón, con iso che quero decir que nese momento xa se traballaba neste concello, que non somos todos tontos, e polo tanto todos sabemos o que hai que recuperar e o que non, o que fan falta son investimentos. E volvendo ao investimento e indo rematar, mira, a inversión
que tamén o dixeches. Home, non é unha inversión elevadísima, por suposto que non. Non vou che dicir por qué. Ojalá fose demais. Ojalá viñese a Diputación e nos axudara. Ojalá viñese a Xunta e nos axudara un mínimo, xa non decimos moito. Pero mira, é a inversión máis grande, o que vamos a poñer aí é a inversión máis grande nos últimos anos, esa obra que se está facendo en San Cristóbal, que parece que aquí non se está facendo nada. A obra que se está facendo de recuperación da Ponte de Ferro é unha obra importantísima, é que estamos falando de cuestións que levo eu aquí moitos anos e que parece que nos están, claro, que non se reflexan aquí. Non, pero é que é un traballo desta señora e dos que estamos aquí, que non vamos de paseo a Madrid, non vamos mirar os escaparates, Entón, home, sexamos un pouco serios, porque senón ao final nos perdemos en debates absurdos. E despois, o tema da débeda, eso sí que a mí me molesta gravemente. Acabades de decir que se venden motos, que tal, porque hai unha débeda que se vai extinguir. Pero é mentira que se vai extinguir a débeda. Creo que non. Que se iba a extinguir con calquera alcalde. Probablemente. Pero calquera alcalde fixo o esforzo que fixo as demais corporacións de austeridade e de todo o demais en moitas cousas. O dudo. E sabes por que o dudo? Porque eu viví. Porque eu cheguei aquí con, non sei, o señor interventor o sabe, con moitos millóns de euros de débeda. Moitos, que vou salir con moitos menos. Moitísimos menos. E facendo igual inversións. Por lo tanto, a eses gobernos, incluídos os que tamén que nos acompañaban nos do BNG, hai que quitarlles o sombreiro, porque con moito menos se fixo moito máis. E iso está aí. Entón, claro que se acaba a débeda por haber feito eso. E cando non se aprobaban os orzamentos, que a mí non se me aprobou ningún, eso era outro esforzo que tiñamos que facer para pagar as débedas. E non se facía. Entón, sexamos todos un pouco sensatos. Eu, de verdade, este é un documento técnico prácticamente, eu creo que se dixo así, ademais por parte do goberno, no cal, ademais, vades a ter unha cuestión. Digo, vamos a ter, os que estemos aquí, ou os que estén, que é que hai a oportunidade tamén de dentro de uns meses de seguir ao mellor facendo inversións ou por lo menos modificacións para facer o que políticamente cada un considere. Pero todo o demais, eu apelaría, e con eso remarco, porque eu creo que tampouco fui excesivamente duro, eu apelaría a que aprobarades todos por unha razón, porque estamos preservando os recursos humanos das persoas que traballan neste concello, basicamente. Que, por certo, hai que decirlo, que son 80.000 euros máis que hai que pagarlle a xente, que para un concello como Ribadavia son moitísimos cartos. Entón, eu apelo a esa seriedade se a queren ter os grupos. Os demais debates, pois a min me valen, porque como son político, eu sí que son político, e non me avergonza decilo, pois, dende logo, eu apelo a esa responsabilidade. Se a queredes ter como grupos, perfecto. Se non, estes dous grupos de goberno estimaron que é así, e os vamos a aprobar, e creo que vai a ser bom para o Concello, sobre todo para os traballadores e para as nosas obrigas legais. Nada máis. A partir de aí, pois, eu tampouco veño aquí a enfadarme con nada. A estas alturas xa menos. Moitas gracias. Grazas, Nacho. Quenda de César Partido Popular. Ben, grazas. Xa para ir rematando, non pasa nada. Xa dixeran nunha entrevista tamén, nunha volta, cando fora Nacho daquelas. Nada, para ir rematando, porque creo que xa o tema está todo máis que debatido, falado e demais. Nacho, curioso porque utilizabas ahora para defender a falta de investimentos o mismo argumento que empregábamos nós en outro momento cando gobernábamos e que a ti non che valía e polo tanto votabas en contra, non? Pero bueno, me refiero a ese argumento de que evidentemente hai investimentos que se van incorporando ao longo do ano e demais, con subvencións. Eso mesmo planteábamos nós cando estábamos gobernando en algún momento, cando se nos decía que traían poucos investimentos os orzamentos. Digo,
digo, o argumento é o mesmo, que é o que me refería. Bueno, pero en todo caso, e xa para ir rematando, eu me refería ao tema da vía de urxencia, porque eu, sinceramente, que por moito que digas e fales de outra administración, eu digoche que claro, é que ibache dicir que se me diga cal é a primeira vez ou a única ou algunha, se algunha vez se presentou o orzamento por vía de urxencia na Deputación Provincial ou en algún outro concello da comarca, ou no concello de Ribadavia fora deste orzamento. É unha cuestión que me gustaría saber, E claro, eu creo que está perfectamente claro para quen quere entender e para quen non, xa está, non hai problema ningún. Entón, eu creo que non son formas, nós creemos que non son formas e por eso votamos en contra da urxencia, porque entendemos que non son formas, porque ademais creo que se nos está quitando un dereito, que é o dereito de traballar o documento con tempo, de facer aportacións e en ese sentido, esa é a nosa opinión. Pode gustar ou non gustar. E vou poñer simplemente un exemplo dunha cuestión concreta do orzamento, un exemplo para que se entenda, se quere entender, ao que me refiero. E é que, por exemplo, subvencións, tanto subvencións a asociacións culturais, pero en este caso vou poñer o exemplo concreto das deportivas. Aquí hai uns anos se creou un órgano, que é o Consello Municipal de Deportes, un Consello Rector, que sempre aprobaba un orzamento no Consello Rector e ese orzamento, posteriormente, se levaba cunha serie de subvencións, cunha dotación económica ao pleno, que era o que aprobaba despois no orzamento de modo definitivo eso. Bueno, pois agora en este caso, con este formato, nin tan siquiera houve reunión do Consello Rector, nin se lle planteou ao Consello Municipal de Deportes as subvencións, nin se puderon facer aportacións para mellorar esa proposta dentro do Consello Municipal de Deportes. Por qué? Porque se optou por traelo pola vía de urxencia. A eso me refiero, e eu creo que son pasos equivocados, e nós creemos que son pasos equivocados. Despois, a partir de aí, xa digo, simplemente un exemplo para visualizar claramente o que nos referimos. Se teñen uns órganos con unhas funcións e se decide agora salir pola tangente, a levar o orzamento por vía de urxencia, deshabilitar esos órganos, leva sin reunirse, eu creo que está aquí o presidente, a última reunión debe ser no mes de outubro, se non me equivoco, do Consello Municipal de Deportes. Claro, nin foi, xa digo, plan de subvencións, ni nada, ahora traemos orzamento, me imagino que na próxima reunión o que faremos será dar conta de que xa se aprobaron unhas subvencións, pero que os membros dese Consello Municipal, que era un órgano participativo, non puideron aportar nin decir nada sobre as subvencións dos clubes deportivos. Pero bueno, xa digo, é un exemplo, pero é un exemplo dunha forma de traballar coa que nós non estamos de acordo. Eu creo que xa non ten sentido alongar máis o debate, simplemente quería poñer este exemplo para rematar e para que se visibilizase ben o que nos referimos e nada máis pola miña parte, gracias. Gracias, César. Quere tomar a palabra o portavoz? Pode. Pois, para pechar o documento do goberno, eu creo que tanto o portavoz do goberno como a alcaldía que é o procedente. En todo caso, tamén para facer uns pequenos apuntes, porque as exposicións todos os grupos están máis que claras, pero me vou a cousas concretas, máis alá de que ao Nacho a veces lle falla a memoria e no seu mandato si se aprobaron orzamentos, evidentemente se aprobaron, incluso cando, por certo, cando no seu partido tiña bastantes adversarios, incluso tuvera aquel problema na Diputación. Justamente nese orzamento, e xa sabes polo que digo. En todo caso, ese era o matiz. O digo porque moitas veces se pretende crear un relato que non é real, non coincide coa realidade, e o noso grupo, que só ten 8 anos de existencia, evidentemente, con moita modestia o digo, pero creo que compaxinábamos moi ben a proposta constructiva e en positivo. Sempre traíamos propostas aos orzamentos, sempre, e sempre facíamos enmendas en outras instancias, sobre todo no Parlamento Galego, aos orzamentos da Xunta de Galicia.
non gobernábamos, pero queríamos que a Ribadavia lle fora ben. Esta é, eu creo que era, polo menos o espírito que nos move a algúns. Ainda cando non gobernábamos, queríamos que a Ribadavia lle fora ben. E por eso facíamos propostas. E por eso facíamos enmendas. Non sei os grupos que teñen deputados cantas enmendas fixeron os orzamentos da Diputación. O noso grupo fixo justamente un escrito á Deputación na que está César Fernández para que viñeran unha serie de investimentos e, cando digo, isto tamén o facíamos cando teñamos deputados. Non sei os demais grupos se o fixeron. Desde logo, creemos que é o noso a obriga. E o digo porque este orzamento, que parece ser que molesta tanto, hai que tamén ver as súas potencialidades. E nas súas potencialidades, César Fernández desaproveitou unha boa ocasión a unha pregunta que lle fixen no anterior turno de preguntas. A nós nos gustaría saber, porque ao final este orzamento é para traballar en favor de Ribadavia e dos veciños, máis alá de outro tipo de intervencións que aquí está habendo, nos gustaría saber a disposición e se a Deputación Provincial, que él naquel goberna, está en disposición e sigue mantendo a promesa de financiar o saneamento da Groba e das Chabolas. A nos gustaría tamén saber se sigue esa oferta e ese compromiso de financiar a pista deportiva nova nun dos pabellores de máis actividade da provincia. Para eso fixemos esa partida tamén de convenios con outras administracións. Non sei se na pantalla dese móvil hai algo máis importante que o que está abordando este pleno, seguramente non. Aínda así, nos tamén marcamos e decimos, cando se nos dice que decimos verdades a medias, non é certo. Non é certo. En primeiro lugar, se rematan os préstamos bancarios, sí, e iso non se pode decir que sexa mentira. E aquí se aluden algúns préstamos, como se nos mentíramos, que se refiren justamente a investimentos. O investimento do IDAE, por certo, ao que vostedes non fixeron mención. Vostedes non fixeron mención a ese investimento e a causa pola que existe algún préstamo ainda en este municipio. Pero os préstamos grandes, que é o que se dixo en público e nas entrevistas a veces se poden interpretar as palabras, pero o que se dice por escrito é claro, o principal investimento. E iso é así. Les pode fastidiar máis ou menos. Igual que cando dicen que se retrasa o pago, o nivel de pago, o período de pago a proveedores, tamén omiten unhas circunstancias importantes, que a Xunta de Galicia tardou un mundo en destinar moitas das inversións e investimentos que aquí nos debían. Entre elas algunhas subvencións importantes, e iso resta liquidez a este concello. E foi a Xunta de Galicia un dos factores principais. Igual que algunha factura, por certo, algunha factura importante, que evidentemente na ecuación que fai un ministerio para calcular os plazos de pago a proveedores, o Partido Popular saliu a bombo e platillo e omite que unha das súas facturas que estaban tapadas e que descoñecía a intervención, justamente é a que aumenta esa estadística do ministerio. Sí. Isto é así. Non sei por que miran para a intervención, non sei se pasou algo. Sí. Descoñece intervención, sí, está sin informar por intervención, non se fagan os graciosos comigo e deixe de ver a televisión, señor Miguel García, por favor. Que isto, respeto un pouco a institución, que encima lle ren as gracias. Sí. Que está facendo co móvil, señor García? Me gustaría saberlo. Non lle importa? Pois gran cousa fai vostede, gran cousa fai. En fin, faltas de respeto. Pois sabes o que pode facer? Despois gravar o streaming, porque o streaming se grava. Está facendo o ridículo, xa yo digo agora. Por favor, hombre, falta de respeto. Pero mire, outro dos argumentos estrella do portavoz do Partido Popular é alucinante, a falta de respeto de uns e outros, en fin, eu sinto, xa sei que lles gustaría estar gobernando, eu non o fixen contra vos, eu o fixen porque considerábamos que era o mellor para este povo, non o tomen como algo persoal, non o tomen, que desde logo non o é política. En todo caso, o
exemplo que aquí se dice de que facemos o mesmo argumento que o Partido Popular cando gobernaba, non é verdade. Non é verdade. Entre outras cousas porque neste contexto, e aquí a veces parece que se omite intencionadamente, pero que aquí os investimentos de Deputación e Xunta de Galicia co Partido Popular e con nós, é certo, foron moi poucos, pero que nós non somos dese partido. E vostedes non poden usar ese mismo argumento que a nós. Non poden. A causa, evidentemente, ten que ser outra. E, por último, Consello de Deportes. Había dúas opcións. Primeiro, é un órgano consultivo. Ese exemplo, de verdade. Vostedes saben perfectamente que o diálogo cos clubs e con todas as asociacións, tanto culturais como deportivas, no Consello Municipal de Deportes, por certo, a infinidade de reunións faltou vostede, nin se presentou a esas reunións. Como ven vostede aquí a finxir que se preocupa pola boa saúde dese Consello cando nin vai a maioría. É alucinante. Pero mira, lle vou dicir as dúas opcións que había en riba da mesa. Ou deixar sin subvención ninguna, dúas subvencións novas que naceron e que prorrogando o orzamento anterior quedarían sin 0 euros, con 0 euros, ou traer por vía de urxencia este orzamento. As asociacións coas que se falou, por suposto, preferían esta opción. O sea, que vostede non as mencione, non mencione o Consello porque non está legitimado para facelo. Aquí o diálogo é constante con todas as asociacións. E, por certo, mentras vostede facía grandes notas de prensa e facía incluso redes sociais de que aquí cantas subvencións se lle dá ás asociacións, ás culturais e ás deportivas, este goberno subiu todas as axudas que había no anterior goberno. Todas, en cultura e deportes. Por certo. Subiu todas e aumentou e creou novas axudas. E isto tamén hai que poñelo en valor. E isto tamén o permite este orzamento que están vilipendiando uns e outros. En todo caso, estas cousas, evidentemente, hai que defenderlos políticamente. E é no que estamos. E desde logo, como xa dixo moi ben Ignacio Gómez, e concordo, aquí somos adversarios políticos. Ao saír por esa porta, volvemos a ser todos veciños. Evidentemente, uns con máis afinidades que outras, evidentemente, porque a ideoloxía e a política marca a vida de moitas persoas. E nesas estamos, e por eso moitos nos metimos en política, e, por certo, que tampouco se dice, gastamos, ou, mellor dito, aumentamos o gasto social nestes orzamentos un ano máis. O que non fai a Xunta de Galicia e o Partido Popular na Diputación e na Xunta, o fai este goberno cos seus veciños. Creando bonos sociais para chegar a fin de mes, para con este frío que pela, moitas familias, hasta 40, 39, para ser exactos, poden subirlle a calefacción porque saben que o Concello de Ribadavia lles dá un bono social. E iso, desde logo, para min é do máis importante que se pode dicir deste orzamento. Sin máis, moitas gracias. Grazas, Brais. Entón, sometemos a votación este punto número 5 de aprobación inicial do orzamento 2023. Votos a prol do orzamento. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Ben, pasamos ao punto número 6, moción do BNG para a mellora da sanidade en apoio á manifestación. Pode ler o secretario? A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión de data 19 de xaneiro de 2023, adoptouse en dicta apoiar a manifestación convocada por SOS Sanidade Pública o vindeiro 12 de febreiro en Compostela, reducir as listas de espera e tempos de demora das consultas de atención hospitalaria, probas diagnósticas, cirurxía e procedimentos terapéuticos, publicar as listas de espera ocultas e acabar coa súa manipulación, acabar coa política de persoal dos servicios de saúde basada na precariedade, paliar a carencia de recursos públicos sociosanitarios da área sanitaria actualmente moi insuficientes dadas as características de idade da nosa poboación, mellorar os planes de mellora da atención primaria, da saúde mental e a atención á saúde das mulleres,
demandar ao Goberno galego a adecuación dos orzamentos da Consellería de Sanidade e do Servicio Galego de Saúde ás necesidades reais dos novos centros de saúde e dotalos de persoal necesario para garantir unha atención accesible e de calidade. Revisar os concertos cos hospitais e clínicas privadas e eliminar aqueles que non sean necesarios, tal como dispón a Lei Xeral de Saúde. De seguido, sometida a votación a proposta presentada ao texto sin resultado, votos a prol BNG, reservarse para o pleno os membros do PP, PSOE e Ribeiro. Fica dictaminada a favor. Grazas, Francisco. Quenda de Maite Venega. Ben, bueno, agora rompes así un pouquiño o tema, pero creo que tamén é un tema importante. De feito, está moi de actualidade en programas incluso de televisión, se vemos o que está pasando. Hoxe creo que incluso había unha reunión na área sanitaria de Pontevedra co conselleiro de Sanidade para explicarlle todos os problemas que están tendo tamén naquela zona. Entonces, eu penso que esta moción está xa un pouco explicada en comisións. Tédela todos, os acordos que se piden. De feito, o que máis vamos a incidir por esta manifestación convocada por SOS Sanidade Pública, que, por certo, tamén hai que agradecerlle a quen despois das comisións informativas xa publicou antes do BNG que se convocaba a esa manifestación. O sea que grazas tamén por compartir as nosas inquedanzas. E que vemos? Pois vemos que está habendo protestas nos centros de saúde, sabemos que hai protestas de nais e pais contra a falta de pediatras, de psicólogos, como tamén ten sucedido no noso PAC. Como sempre dicimos, é un PAC importante porque é comarcal, e todo isto pois son manifestacións do malestar que a xente, os cidadáns teñen fronte á crise sanitaria, e por isto o BNG propón esta serie de acordos. Tamén pensamos que a Corporación Municipal, como representante do conxunto das ciudadanías, pois temos que traballar conxuntamente para que o noso Concello e a área sanitaria de Ourense se poida dispor destes servicios sanitarios públicos e, sobre todo, de calidade. Xa sabemos a quen temos que demandar e a quen temos que pedir, eso somos conscientes, pero eu vou dicir unha cousa. Eu son concelleira no Concello de Ribadavia. De momento, ata agora son concelleira neste Concello. Entonces, de momento a miña obriga creo que defender e pedir e demandar as cousas aquí neste Concello. E a xente que está gobernando. Porque, como digo, xa gobernaron outros, e xa outros pediron, e xa outros demandaron. E seguramente seguirá sendo así, verdade? Porque a partir de maio non sabemos o que vai pasar. Eu non auguro nada, son moi mala augurando cousas, moi mala. Pero hai unhas eleccións, e pode que haxa cambio de goberno, pode que non haxa, pero evidentemente alguén vai ter que estar gobernando. E seguramente, se todos nos poñemos a pensar, como dice Ignacio, todos nos poñemos a pensar que desde a oposición actúase e pénsase dunha maneira e desde o goberno de outra. E así ten que ser, porque claro, se non houbera debate e se nunca tuveramos nada que decir, pois tamén sería unha tristeza. Se lle déramos a razón a todo, pois seríamos como ovellas que van ao matadeiro, non? Con isto quero decir que, desde o meu punto de vista, a min, quen me defende nas institucións que me ten que defender, xa está ali, verdad? Porque eu xa teño, o BNG xa ten na Diputación quen o defenda, e quen faga as propostas para a provincia de Ourense e por moitos concellos, como así o teñen feito quen temos ali. E no Parlamento de Galiza, o BNG, cos seus diputados de agora, penso que lle pega un bo repasiño a quen ten que repasarlle e defende tamén. E hasta incluso o único diputado que temos en Madrid, o único, pois penso que do que máis fala, ou de casi do único que fala, é das cousas que pide e reclama para Galiza, verdade? Entonces, eu xa digo, a nosa xente, onde ten que defendernos, defende e di claramente o que pensa
e o que reclama. Entonces, eu o que teño que manifestar é que eu a quen teño que reclamarlle e pedirlle é ao goberno de Ribadavia de momento. Nas próximas, me quede na oposición, me quede no goberno ou me quede onde me quede, pois terei que facer o mesmo. Se me toca estar na oposición, terei que seguir, aunque sea o PP, ou aunque sea quen sexa, ou aunque sexa a Ribeira en Común, ou aunque sexa o PSOE, terei que seguir reclamando desde o meu punto de vista. Se son goberno, pois tamén tendrei que entender, se son goberno, que cando alguén da oposición veña con reclamacións, pois tamén terei que estar no seu dereito. Eso é o único que me parece que é de xustiza, que hai que escoitar e entender que moitas veces cando se fai desde un punto de vista non é nin por atacar, simplemente por dar un punto de vista que ten un e defender a súa premisa. Se desde uns lados se ve ben, pero desde os outros non, eso seguramente nos vai pasar a todos. Entendo o que acaba de decir Ignacio, que el ten moito coñecemento deste concello porque leva moitos anos e iso tamén é moi importante. E entendo que terá pasado cousas moi boas e entendo que terá pasado cousas moi malas. Normal, porque son moitos anos. E cando se dice, hai personas que seguramente veñen a facer cousas por este concello, seino perfectamente, pero tamén hai persoas que se poden dedicar a priorizar, conservar o sillón antes de preferir facer cousas. E iso é o que non pode ser. E non o digo por vostedes, os que están agora gobernando. Non o digo, a mellor se me entende mal. Entón, a moción está presentada, se queren darnos o apoio, pois nos vai a parecer ben, e se non, pois tamén poden rebatir porque non nos lo dan, evidentemente. Grazas. Grazas, Maite. Quenda de Brais. Ben, grazas. Bueno, nos xa dixemos nas comisións que, evidentemente, apoiamos estas convocatorias en defensa da sanidade pública galega. Evidentemente, o fixemos sempre. Non temos que pedirle permiso a ninguén para apoiar unha convocatoria nacional, e cando digo nacional é galega, que vai a ser en febreiro en Santiago de Compostela. E, evidentemente, é unha proba máis de que en Ribadavia non só goberna o concello, porque iso non é verdade. E, bueno, a exposición de motivos da autora desta moción dice que aquí só hai que pedir cousas ao goberno de Ribadavia nunha moción que vai dirixida aos Sergas, entendo eu, que irá dirixida aos Sergas do Servicio Galego de Saúde. É a proba do que estou dicindo, de que en Ribadavia non só goberna o concello. Aos veciños de Ribadavia, nos mesmos, a esta institución, o concello como institución, o falábamos no debate anterior, e que o capítulo de investimentos e colaboración con outras administracións é importante. Por lo tanto, os gobernos da Diputación para Ribadavia é crucial. Quen estea na Xunta para os intereses e para o goberno de Ribadavia e para os intereses veciñais é crucial. E quen este no goberno do Estado tamén. Por eso, creo que é moi acertada esta moción do BNG e por eso vamos a votar a favor. Porque é que justamente facemos interpelación desde Ribadavia, desde o Concello, a quen intervén nas nosas vidas desde outras institucións. Porque Ribadavia non está só no mundo, como diría Celso Emilio Ferreiro. Non. Estamos nun contexto determinado e iso nos marca tamén e nos fixa o camiño. Claro que nos fixa o camiño. Evidentemente, o noso grupo leva 2 plenos, ni máis ni menos, reclamando reforzar o servizo de saúde en Ribadavia, que os Sergas, outra institución e outro goberno, reforza o servicio en Ribadavia. Moitas veces se quixo relativizar as nosas palabras, incluso dicindo que non, que era o problema que era un contexto de crise de gripes e de catarros e que por eso había colapso no servicio, por exemplo, de pediatría, os que nos aludíamos. E nós, que falamos con moitas nais e moitos pais e tamén con algún profesional, sabíamos perfectamente que o que nos relataban non era algo conxuntural, que é un problema estrutural.
o decía esta misma plataforma que convoca a manifestación que vamos a apoiar, espero, que justamente é que entre 2010 e 2020 a Xunta de Galicia decidiu de contratar casi 1000 médicos de primaria. Non sei se lle interesa este dato aos señores que dicen que non son do Partido Popular, porque isto é algo tamén paradóxico. O Partido Popular dice que non é do Partido Popular, pero cando Feijóo gana as eleccións en Galicia celebran e agradecen aos ribadavienses que os voten a eles. É dicir, é algo paradóxico. Ou son do PP ou non son do PP. E a paradoxa parece que... Bueno, en fin, ao que vou. Esta plataforma dixo que casi 1000 médicos menos temos de médico de familia, de atención primaria, que estaban dispostos por parte do Estado, porque isto é outro mantra, a acusar de maneira permanente. A mí me gustaría que cando estou intervindo que non se falara, porque senón é... Non, se non o decía por ti, ademais, non o decía por ti. O decía concretamente a quen estou vendo é os do Partido Popular, non vía polo rabillo do desculpar. Sí. En todo caso, claro que afecta, e por eso creo que vou a esta moción, os outros gobernos, igual que o goberno da Diputación, cando decide non apoiar os proxectos que o Concello de Ribadavia lle presenta ali, e decide non apoialos, mentras, por certo, apoia con cantidades enormes a outros concellos de menor poboación, e, por certo, por todos afíns ao Partido Popular, bueno, nos consideramos que sí lle afecta, e que neste concello e neste pleno, os que somos concelleiros, temos que vir aquí a pedir e a reclamar todo o que lle afecta aos nosos veciños, sexa neste concello e neste goberno, ou sexa en outros. En todo caso, nos vamos a votar a favor, non pode ser de outra maneira, e nos gusta a moción, aínda que nos a redactaremos de outra maneira, aludindo un pouco máis aos que xestionan os recursos sanitarios en Galicia, para que non haxa ningún atisbo de dúbida, como fai o Partido Popular e fai Ayuso en Madrid, porque ao final Ayuso crea tendencia no Partido Popular, polo que se ve, e evidentemente é importante rivalizar co goberno do Estado, e de pouco vale que se leve desde 2009 xestionando os recursos sanitarios dos galegos, e parece que ahora a culpa é de Perro Sánchez e non dos que xestionan os recursos sanitarios. Grazas, Brais. Quenda de César Partido Popular. Correcto, efectivamente, non hai moito debate nesta cuestión. Maite, lamento dicirche que vamos a romper a pinza. En este caso, pois, evidentemente, nós, cando se teñen traído outras mocións pedindo mellorar servizos sanitarios e de outro tipo no noso concello e en outros ámbitos, habitualmente estamos a favor, pero se nos pide apoiar unha manifestación e nos entendemos que non é a canle adecuada para mellorar as cousas, polo tanto, o noso voto vai a ser en contra. Grazas. Grazas. Ben, comentar, pechas ti a quenda, por suposto que eres autora da moción, pero non, é simplemente comentar que neste concello ou neste plenario sempre apoiamos todo tipo de situacións que en apoio á sanidade pública, tanto recortes de persoal como intentos de supresión de prazas de especialistas do centro de saúde, do PAC comarcal, sempre aprobamos e trouxemos mocións en defensa e apoio da sanidade pública e do persoal sanitario. Entón, non teñas dúbida que esta moción vai ser aprobada. A túa quenda, Maite. Bueno, non moito máis que decir que me parece que se teñen conseguido moitas cousas en manifestacións, moitas cousas que son moi boas para moita xente, non só esta, porque, vamos, como servicio público básico que é a sanidade, como tamén pode ser a educación, pois creo que esta conquista que se ten feito que é irrenunciable. O que digo, onte mesmo non puden ver completamente un programa, pero salían persoal médico falando, e todo o mundo coincide no mesmo, coincide na gran preparación que teñen os nosos sanitarios aquí, no noso país,
a gran preparación que teñen e que pouco valorados tamén están, porque incluso en relación con outros países, que xa lle gustaría a outros países ter os nosos sanitarios e a nosa preparación, efectivamente. Vostede, como sanitaria, sabe o ben. Entonces, a veces, digo eu, sempre aludo a Verín non se pecha e aí se gañou, e como outras cousas en conquistas de reivindicacións salariales, melloras para traballadores. Eu penso que é o momento de non deixar de lado, de poñerse en pé, de decir isto é o que queremos, isto é o que temos e non nos lo poden quitar, sobre todo, isto é o que temos, non nos lo poden quitar. Entonces, simplemente dar as gracias a quen nos apoia e tamén entender a postura do Partido Popular, evidentemente, e decir que o iba a decir noutro punto, pero xa o vou comentar agora, que no primeiro pleno deste mandato, que eu teño aquí anotado, que foi en xulio de 2019, presentamos mocións que foron aprobadas demandando, e xo dixen en varias ocasións, un plan único de fondos da Diputación. Nacho sabe perfectamente que ali na Diputación o BNG, volvo a decir, donde nos representa, o temos pedido. Non se nos pode acusar de que non o facemos. Un plan de fondos da Diputación Provincial de Ourense para os concellos, para que se acabe con este reparto injusto que sabemos que hai, que teñen que ser equitativo, e así ten que ser, o temos demandado. Entonces non se nos pode acusar de que non o facemos. O que digo é que eu, como concelleira do Concello de Ribadavia, donde teño que tamén demandar é aquí, porque, por suposto, decirlle aos compañeiros onde estén que tamén, que así o fan, penso eu. Entonces, eso é o que quería decir, que o BNG ten feito esa demanda. Grazas. Grazas, Maite. Pasamos a votación o punto do BNG na moción de mellora de sanidade en apoio á manifestación. Votos a prol. Votos a prol. Votos en contra. En contra. Abstención. Ai, perdona, non te escoitei. Abstencións está. Grazas. E fica aprobada. Ben, pasamos a... me sorprende, pero bueno. Pasamos ao punto número 7, mocións de urxencia. Hai algunha moción de urxencia? Ben, Brais, explicas a urxencia e logo sometemos a votación a urxencia. Sometemos a votación, pensei que non remataras, perdón. Si, votamos a urxencia, votos a prol da urxencia.
e empezamos o debate. Quen dá de... Sí. Ben, pois isto é duns temas é moi acaído que veña xustamente moi acaído desde o noso punto de vista que veña ao pleno dos orzamentos, porque de alguma maneira nace esta necesidade de colaboración. Estamos a falar que a Diputación ten unha función importante de asistencia técnica, xurídica e económica con todos os concellos da provincia. Por desgraza, e non é un mantra que se poida repetir, por desgraza é a realidade. Por certo, esta función poucas veces a puso en práctica neste municipio de Ribadavia que pertenece á provincia de Ourense. Por desgraza, a pesar deso, aínda que alguén lle poida ofender, a nos obriga a seguir reclamando. E evidentemente estamos a falar de algo moi importante, que é saber como está a nosa rede municipal fundamentalmente despois da crise tan grave e tan importante que aconteceu en agosto. Consideramos que esta asistencia técnica é importante e debería abordala a Deputación, así o pedimos que o aprobo pleno para trasladarlo e evidentemente o que destapou e que deixou claro a crise de agosto é que a rede municipal de auga en Ribadavia necesita inversións importantes que o Concello só non pode facer, inversións importantes que só poden vir de dúas vías, ou ben a colaboración administrativa, que son as dúas vías totalmente compatibles, a colaboración a que están obrigadas Aguas de Galicia e Deputación Provincial, entre outras, pero tamén, evidentemente, a reformular o pliego de condicións do servicio de xestión actual, evidentemente que destapa que hai que fazer moitas inversións, hai moita infraestructura sin modernizar e esa foi unha das causas que todos e todas sabemos que desembocou xunto cunha enorme, a maior sequía da historia que teña rexistro, claro, de Ribadavia e que deixou Maquián sen auga. Ao mesmo tempo, hai, ademais de mellorar a rede, todos e todas sabemos que hai en riba da mesa a necesidade dunha nova captación, máis alá da provisional no río Avia, que, por certo, foi, a pesar de ser provisional, foi a que solventou a situación en última instancia, e, por certo, tamén é importante sinalar, é a que da súa existencia vai a permitir que o que sucedeu en agosto nunca máis vai a acontecer, polo menos con esa virulencia. E cando se nos acusa de que non hai xestión e hai brazos caídos por parte da oposición, esta é unha proba máis de que houve que facer xestión e, por certo, nas peores condicións políticas e humanas posibles. E, aínda así, se conseguiu. Evidentemente, o que estamos pedindo é compatible co que tamén pedimos e aprobouse no pleno de outubro, recordo, de que a Deputación colaborara coas consecuencias da seca. Aínda non temos constancia, e iso a pesar que foi aprobado en outubro, se tuéramos constancia dese investimento, da colaboración para investimentos na mellora desas consecuencias, houberámoslo posto neste orzamento e, por certo, o orzamento sería mellor, tería máis investimentos e o mellor o Partido Popular votaría a favor, pero dasa circunstancia que non temos ese investimento porque o Partido Popular non quere. O cal, evidentemente, todos sabemos a causa, a proximidade das eleccións, seguramente, e evidentemente, a pouca querencia e estima que se lle ten a Ribadavia e os seus intereses. Porque, ao final, cando non se invierte en Ribadavia, non se colabora por parte de outras instancias, a pesar de ter ali os proxectos que no pleno pasado, de feitos plenos, se nos dixo por parte do vicepresidente da Diputación, neste pleno, que se había proxectos, se presentaban proxectos, iban ter apoio da Diputación, evidentemente, que hai proxectos que están collendo polvo xa ali, e aquí non temos retorno, nin unha chamada, nin un compromiso, nin unha boa palabra, nin tranquilos que nesto é importante, temos que evitar entre todos que Ribadavia
cando menos en cuestións tan importantes como da auga, aí vamos a remar todos xuntos, non, todo o contrario. Todo o contrario. O silencio máis absoluto, o silencio absoluto que significa o maior desprezo, desde logo, desde o noso punto de vista, a Ribadavia e os seus intereses. En todo caso, non será por fiar no asunto, non será por forzas, e non será por ganas de defender os intereses de Ribadavia. Unha vez máis, nos vemos obrigados a traer isto aquí e, evidentemente, agardo o segundo turno para decir outras cousas que creo que no segundo turno, pero que, evidentemente, vou a decir. Gracias. Grazas, quenda do Maite Benegá. Bueno, pois efectivamente nos enviou un correo o señor Reis Fidalgo, porque sí que viña de parte del, anunciándonos que se iba a presentar isto e que despois que yo remitiría a Secretaría e a intervención. Eso foi o que puña no meu correo, non sei, no. Entón, este papel que eu imprimín, a min, non sei, o que pon, entendo, pero este papel así, que non se sabe de quen ven, de quen é, non hai, non sei, non me parece nin o que digo, volvo a decir, nin a forma correcta de presentalo, nin seria. El parece yo porque teño que reconocer que traballa, pero hai as cousas hai que facelas como hai que facelas, desde o meu punto de vista. Desde o del fainas así. Entón, traemos ao pleno este acordo. Este acordo, eu, para a miña parte, vouno aprobar. Acabo de mencionar as demandas que ten feito o BNG. Pero tamén vou a dicir, creo que xa na mesma ocasión o dixen, que no Diario Oficial de Galicia, que teño aquí copias, do 14 de outubro e de setembro, veñen justamente, pois mira, unhas resolucións que despois se queredes pasarnos a ver, de unhas resolucións, por exemplo, pon aquí do 30 de setembro, pola que se fan públicas as axudas concedidas ao abeiro da resolución do 23 de xuño de 2022, pola que se aproban as bases reguladoras para a concesión de subvencións aos concellos en réxime de concorrencia non competitiva destinadas á realización de auditorías municipais. Bueno, do que estamos tratando agora, mirade, hai unha lista grande de concellos, aquí tamén de outras, entonces hai aquí outra resolución, Santiago de Compostela, 24 de xaneiro de 2023, a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, a través de Aguas de Galicia, ven de resolver a concesión de axudas a 22 concellos para a realización de auditorías nos seus sistemas de saneamento co fin de erradicar as infiltracións de aguas brancas e vertidos e preservar así a calidad das aguas cun investimento de 300.000 euros. Entonces, a primeira pregunta que se fai ao BNG é que nos explique o goberno municipal por que non se presentan a diversas convocatorias de subvencións. Por exemplo, estas. 1, 2, 3, responde outra vez. Bueno, quenda de César. Ben, de acordo, gracias. Vamos a ver, sobre esta cuestión, nos evidentemente non temos ningún problema en que se pida cooperación coa Diputación e con calquera outra administración. Simplemente unha cuestión que creo que é importante poñer en riba da mesa porque, bueno, é bo que o saibamos todos, que eu entendo que probablemente o goberno xa o sabe, pero este 14 de xaneiro saliu publicado no Boletín Oficial da provincia o Programa de Asistencia a Entidades Locais para a Xestión de Servizos Municipais do Ciclo da Auga para este exercicio 2023. En ese programa, claramente, pon pois as diferentes axudas ou os diferentes plans de cooperación que hai para os concellos en función de como teñan a prestación do servizo. Hai unha serie de servizos que se prestan a todos os concellos ou que poden ser solicitados por todos os concellos, pero concretamente a realización de auditorías, según pon aquí o punto A40 a realización de auditorías dos sistemas de abastecemento municipais son para aqueles que están xestionados de forma directa, é dicir, para os concellos nos que non hai unha empresa concesionaria, a Deputación
fai ese servizo de auditorías ou presta ese servizo de auditorías. Claro, neste caso temos unha empresa concesionaria, entón entendo que probablemente non poidan prestar ese servizo, non se vaya a prestar ese servizo. Ademais, o lóxico tamén, dentro dunha empresa concesionaria, é que unha auditoría da rede a faga a empresa que de algún xeito ten o coñecemento propio da rede, non? Eso sería o máis normal. Eu entendo que o lóxico, e máis, creo que ao coñecer a realidade da rede, como funciona a rede, como está e en que situación se atopa, pois probablemente o primeiro sería, independientemente de que despois se poidan explorar outras vías, sería encargar esa auditoría ou que polo menos pase un informe do estado da rede á empresa concesionaria. Nos entendemos eso, xa digo, non vamos a votar en contra evidentemente da proposta, pero creo que co boletín oficial da provincia na man vai a ter un encaixe complicado porque aquí neste caso non se presta de xeito directo. Entón, non nos vamos a opoñer, o noso voto vai ser a abstención, pero bueno, en todo caso, como dicía, e para ir rematando, o haber unha empresa concesionaria nos entendemos que a que ten que coñecer e a que coñece de primeira man a situación da rede. Entonces tamén, cando hai unha empresa concesionaria, nos entendemos que esta envía comunicacións ao Concello, por exemplo, no caso da seca, cando se falou, que se falou varias veces aquí ao longo do pleno desta cuestión, e había unha serie de comunicacións, xa o debatimos tamén, dos meses de maio, dos meses de xuño, advertindo da necesidade de tomar unha serie de medidas, de facer unha serie de cuestións, que non se levaron a cabo ata o mes de agosto. Incluso algún grupo dixo, dos que forman o goberno, que descoñecía a existencia deses escritos que entraran no mes de maio e no mes de xuño. Ben, como ás veces se produce eses casos de que existe descoñecemento de determinados escritos, pois nós, a colación do tema que estamos debatindo hoxe, vamos a ler aquí un escrito da Aqualia, do 7 de decembro, porque non vai a ser que o mellor alguén se lle escapara, porque precisamente tamén fala da situación da rede, de diferentes cuestións relativas á situación da rede. Entón paso a ler textualmente o que dice este escrito do 7 de decembro. Asunto: informe afección de las obras de la Nacional 120 con Rúa Piñeiral en la Rede Xeral de Abastecemento de Ribadavia. Excelentísima señora alcaldesa, en cumprimento das nosas obrigas como concesionaria ao respecto da vixiancia das redes de abastecemento do municipio de Ribadavia, informámoslle. Detectamos que estase a levar a cabo unhas obras na marxe esquerda da estrada Logroño-Vigo Nacional 120 dirección Ribadavia-Barcia, xusto antes do cruce desta coa Rúa Piñeiral, que non foron comunicadas a esta concesionaria, iso aparece marcado en negrita, polo que non se puido informar respecto das afeccións que suporían os servizos existentes. No trazado onde están tendo lugar as mencionadas obras, atópase unha tubaxe de PVC de diámetro 200 cm da rede xeral de abastecemento de Ribadavia que discorre a 1,5 metros á esquerda da Estrada Nacional 120 e a 1,5 metros de profundidade. Esta tubaxe dá servizo a toda a zona de Francelos, Piñeiral, Rúa Rodríguez de la Fuente e Avenida de Redondela. Segundo a disposición plantexada para a obra mencionada, preséntase a afección desta sobre a rede xeral de abastecemento, dado que o trazado da obra discorre por encima da tubaxe. Facemos constar, por tanto, e volve a poñer isto entre negrita, a gravidade da situación que suporía unha avaría na mesma, dado que todas as vivendas sitas nas localizacións antes mencionadas quedarían sen servizo de abastecemento. Continúa escrito: dende esta concesionaria recoméndase a parada dos traballos ata a modificación do trazado da obra. No caso da non paralización das mesmas, faise constar tamén a dificultade no acceso para os futuros traballos de mantemento da rede, para que quede constancia e do que informas os efectos oportunos, e este é o informe que envía a empresa concesionaria. Por eso digo, as empresas concesionarias son as que coñecen a rede, ás veces fan recomendacións e fan precisións que por parte do goberno pois non se atenden e despois as consecuencias en moitas ocasións son indesexables. Eu só quería ler este escrito por se o mellor algún grupo dos que conforman o goberno non o coñecía ou non o vera como ocurrira no caso das advertencias a respecto das medidas contra a seca. Gracias. Grazas, César. Quenda de Brais. No. A veces un ten ganas de non intervir, de estar
Mira, completamente de acordo na moción, como non podía ser de outra forma, porque nós como grupo, pois, a defendemos. Non vou a contestar non tiña pensado contestar o tema das subvencións, só vin en redes de por que non saliron estas subvencións e porque saliron e por que non se pediron. Non vou a contestar porque xa un día a alcaldesa dixo algo cando foi o tema da auga, creo recordar aquí, falando da directora xeral de augas. Eu estaba presente nesa conversa, estaba presente de casualidade, e creo que se quedou curta, ademais, nas afirmacións. Digo que podemos competir, porque antes o portavoz do Partido Popular dixo que estaba de acordo porque se concedían a todos os concellos, que todos os concellos podían optar a pedirlas. Outra cousa que ches conceda. Entón, a veces o que hai que estar é un pouco, ou se está un pouco farto de traballar para o inglés, falando en plata. O que non se pode facer é que che tomen o pelo. É que cando tes un problema grave, isto non sei, a ver como explico así con algo. Isto é como si, non sei, si entran no concello entra hai un vendaval, hai non sei que, tal e cual, e claro, é un problema que non é culpa de ningún concelleiro, nin de nadie, e se producen uns daños gravísimos, que a mellor o seguro non pode tal, e a quen lle corresponde, dicirche que hai que botar unha man, que hai que tal, se dice, non, mira, é que sabes o que pasa, é que non fixeches, non lle puxeches unha veleta para que nos marcara por onde viña o vento, se viña polo norte, viña polo sur. Pois isto é unha cousa semellante, que pasou con isto, é así. Digo por non polemizar, entón, non é que non as pedíramos, é que había cousas que xa estaban feitas, que xa estaban comunicadas e que xa estaban pedidas. Entre outras cousas, porque non hai que ser moi avispado, o Partido Popular o sabe, porque é que acaba de facer unha cousa que non está ben desde o meu punto de vista e que lle vou contestar ademais a isto moi gravemente. Porque non é que faga daño ao Concello, é que non é que se intente, porque hai cousas que a mellor algún grupo aquí non sabe. Algún dos que fala, por exemplo, neste caso o BNG, de que todos miramos polo pobo. Sí, todos miramos polo pobo, pero todos miramos polo pobo e outros miramos dunha maneira diferente. Temos ópticas distintas, só dixen antes. Os rivais políticos e mirar polo pobo son cousas diferentes. Ti cando estás gobernando podes intentar unha cousa. Podes intentar, non, intentamos todos, estou seguro, conseguir cousas e intentalas conseguir o mellor posible, sexa do goberno que sexa o que este. O acabas de dicir ti mesmo. Pero a oposición ten que facer algo. Ten que facer oposición. E ten que facer, e ten que estar de acordo en cousas e desacordo en outras. O que non pode ser é que cando algo é bo o intentes torpedear desde outras institucións ou intentes torpedear con cuestións como as que se acaban de facer. E voume explicar. Mirade. Aproveitar este debate, que xa che digo, a nós nos faltaron minutos para que alguén da Diputación viniera aquí, e ademais que é concretamente un corporativo. A mí me faltaron minutos para que alguén me dixera a axuda que iba a prestar a Diputación cando estábamos pasando aquí unha verdadeira calamidade. E el, se fora un concelleiro, como tiña que ser, un vicepresidente da Diputación, eu se o chego a ser, que ao mellor, ademais, xa me vou botar un farol. Ao mellor se o chego a ser, porque van a salir dali. Estou casi convencido. Se o chego a ser, este concello vai estar moito mellor en moitas cousas. Vale? En moitas. Pero é que o que non pode pasar é que torpedees cuestións aproveitando ahora un informe de alguén que o que pode facer é haber un erro de entendemento de como son as cousas. E aproveitar isto para sacarse da manga ahora a defensa dunha moción que ao mellor o que non lle interesa é que alguén lle diga que ten que levar isto
a unha modificación de crédito que faremos probablemente no mes de febreiro, donde lle vai tocar cantidades inxentes de cartos aos mismos de sempre para tonterías. E así lo digo de claro, para tonterías ou para mellor gloria de algún, como facer pois pistas de pádel donde ao mellor non hai nin quen xogue nin a petanca. E iso é o que ocorre ali. Entón, aproveitar esta moción para vir agora a vir aquí un informe de Aqualia, que, por certo, é que xa se contestou, sí, xa se contestou, sí, porque se contesta por parte das persoas que son responsables, non digo que se contestara por escrito porque non ten sentido, pero sabedes perfectamente o que pasa. E sabedes, ademais, perfectamente o que pasou. E, ademais, xo volvo a decir, vas a perder as eleccións. E xo volvo a decir outra vez, sí, pero deso se recupera un. Xo volvo a decir por segunda vez, se recupera, sí, pero do que non se recupera é da indignidade. E digoche que isto é unha indignidade, porque mira, aí o único que aconteceu, e o sabes perfectamente, e o Concello non fixo nada malo. Primeiro, a institución a que se debe dirixir un con ese escrito é a Fomento, que é quen está realizando as obras. E o sabes perfectamente. Segundo, en ningún momento non se fixo caso dese escrito, porque todos quedamos igual de sorprendidos, non porque non tivéramos coñecemento de que por aí pasa a rede, ao millor ti non o coñeces, eu dende logo sí. Pero hai unha cousa, alguén, ao millor, entendendo, e evidentemente facendo o seu traballo, curándose en saúde, como se dice vulgarmente, mete ese escrito. Pero iso non quere dicir que o Concello fixera nada malo, nin que haxa nada mal feito. E xo van a aclarar a ti, ou xa xo aclararon, mellor dito, porque me consta. Pero xo vou aclarar eu aquí en sesión plenaria porque acabas de facer unha cousa que non se debe facer, que poñer en dúbida algunhas cousas que pasan neste Concello. Este Concello sí que paralizou as obras, tan pronto supo o que ti estás dicindo. Ou que algúns creían que estaba pasando, non que estuvera pasando, senón que algúns o creían. Que era, eso que están dicindo, grave e urxente, se rompe algo que non sei que. Claro, é que eu nun escrito podo dicir, é que é grave e urxente que ao millor se poñan aquí a quitar as pedras como quitaron e desapareceron desta Plaza Maior e que as leven para casa de algún. E é grave e urxente, e ainda non apareceron. Sabes? Pero algún sabemos onde estaba. Pero o que non pode pasar é que ainda por riba se paralicen, se fagan calicatas, que che contestarán, non sei, queres contestacións por escrito? Pois as basas tes. E se fan calicatas, e se ve eso que se está dicindo por se acaso surde, porque evidentemente, por decir, ninguén é idiota e non vai a ser que se produzca eso que algún, pois ben intencionadamente, para cubrirse, pois colla e se faga así. Eu ese mesmo mañá, eu vou dicir, eu dixen ao secretario que che contestase, pero despois pensei ben, dixen que non era de recibo porque ao millor nos metíamos nun problema máis grande. Que tamén che vou a dicir. Canto fai que está feita esa canalización? Nin temos nin idea, non o sabes nin ti, nin eu, nin nadie neste Concello. E ao millor nos metemos en camisas de 11 vagas, porque se dá casualidade que precisamente quen está facendo a obra é quen pode facela. Ao millor, as afectacións que poidan surdir é as que non teñen que estar aí. Primeira cuestión, que como alcalde que fuches é unha irresponsabilidade o que fixeches e o que fixeches despois co escrito. Sí, e o que acabas de facer agora sabendo o que está é así. E digoche outra cousa. É claro que se paralizaron, por iso que ese escrito non ten xa sentido. Se paralizou, se fixeron as calicatas. Aínda así se moveu uns centímetros de donde decían que podía pasar, e aí o único erro que houve foi de entendimento, porque se entendía que se iba a facer unha cousa semellante a que se fixo na senda peonil que hai ao lado do pabellón de Maciáns, e que iba a levar unha cimentación que é a que podía ter ese problema. Pero se dá a casualidade de que como veredes e como sabredes, porque o vedes e parece que vos molesta moito esa obra,
por certo. Sí, só hai que ver as vosas redes sociais, só hai que velas. Parece que vos molesta moito esa obra, que se conseguiu en tempo récord, por certo, e cunha cuestión que vai a vir, que é mellor que a continuación de algo que se levaba demandado dende fai máis de 30 anos. Aquí eu recordo isto dende fai moitísimos anos, de moitas ideas que se fixo. Parece que molesta. Pois aí o único que ocurre é que hai un pavimento que non vai a molestar, nin vai a acontecer nada do que se podía decir por si hai unha avería. Porque, como estades a ver, o Sabreu que había anteriormente, só que compactado e ben posto. Ao revés, teño mellor acceso dunha zona que estaba totalmente degradada e que agora saben perfectamente por onde discurre e por onde se pode facer unha reparación no momento que existe. E esa é unha realidade. E cando che digo que é unha indignidade, che digo porque non só fixeches eso, e tenno que saber todo o pobo de Ribadavia, e que foches ao Senado, non ti, sino a través dos teus compañeiros, a facer esa cuestión para intentar nada máis e nada menos que paralizar esa situación. E iso é unha realidade, pedindo un proxecto, cando sabes perfectamente como se fan ese tipo de cuestións. Porque ese tipo de cuestións é a mesma que ti fixeches na rotonda que só faltou que che puxeran un busto a algúns dos teus secuaces. Cando outros nos dedicamos a que nese momento que estábamos na oposición, sí, é así, que estábamos na oposición, podíamos haber feito o mismo que a ti. Ou peor, fíxate ben, ou peor, porque se dá a casualidade de que se fixéramos como a ti, o goberno do Estado nese momento pertenecía ao Partido Socialista Obreiro Español como sigue pertenecendo. E se algún levanta un teléfono, ao mellor pode intentar paralizar algo, pero sabes por que non o fixo o Partido Socialista? Con todos os aplausos que levas. Algún dalle a risa, pero é que é a verdad, porque se ti encontras ou tamén che dá a risa de algo que fixo o Partido Socialista para parar eso, pois vas e ves aquí e o demostras tamén. Vale? Ao revés. E máis, aparte de todo eso, desde este Concello se pagaron desa obra que é de fomento, se pagaron cuestións que van nesa rotonda que as tuvo que pagar este Concello. Cuestións que ao millor habría que ver se corresponden a este Concello ou non. E, polo tanto, un que leva aquí moitos anos, e Maite, non consinte este tipo de tropelías, porque non é outra cousa que unha tropelía. E intentar parar, e intentar ganar eleccións a costa de fastidiar o traballo dos demais. E, sobre todo, fastidiar os veciños. E non só fai con eso, porque co anuncio que se fixo tamén de outras obras que houbo con respecto á Confederación Hidrográfica, tamén estamos intentando paralizalas. Mais, e ademais che digo máis, algunha que se iba a empezar a facer que boa falta fai na zona na que ti resides, e que ben bonita que iba a quedar. Pero hai tamén unha pregunta deste señor intentando paralizar esa cuestión porque todo lle molesta. E iso non se pode facer en política. E o que acaba de facer, si, home, se queres enseñoche a pregunta que tendes no Senado, a todos nos chega, non lle des a cabeza. E se queres xa leo, tamén xa leo. Por certo, primeiro, unha ignorancia supina. Cando pases a información, ya pasas ben. Cando pregunten se hai algunha obra da Confederación Hidrográfica en San Cristóbal de Cea, non en San Cristóbal de Cea non pertenece ao Concello de Ribadavia. Primeira ignorancia dos que chegan ali e fan, sí, está aquí, se queres leucha. E segunda, cando preguntes por os proxectos que ten a Confederación Hidrográfica para que vayas ali, para intentar para que entendamos todos, para que non haxa fraccionamento de contratos, porque que intenta esta xente, claro, intervención é como é, pois evidentemente, despois non é o mismo as cuestións que podes dilatar máis ou que dilatar menos. Cando fales deso, tamén recorda aos veciños que hai outro proxecto que van a salir, non te preocupes, prometo que os dilates. E ti non os vas a xestionar, tamén xo digo. O Partido Socialista se vai encargar, xo digo así de claro, de que ti non xestiones nada desto. Non vai ocurrir a lotería que che tocou fai 2 anos, non vai ocurrir. Sabes por qué? Porque aquí vai haber un alcalde ou unha alcaldesa socialista. E neste caso unha alcaldesa que vai a ser que se vai presentar. E vouche dicir, e non vai ser problema do Partido Socialista, non vai a ser ningún problema para que se goberne. Non o vai haber. O
Porque o Partido Popular tivemos unha experiencia, e nos chegou 2 anos escasos do que ti fixeches. E o que acabas de facer, volvoche a decir, tamén lle explicas aos ciudadanos, tamén lle explicas que ti mesmo, deses proxectos que estás preguntando, pagaches un proxecto de 1.800 euros deste Concello, que este goberno que está aquí non paga un proxecto, os gestiona, e cando consiga subvencións, e cando despois ao mellor se pagan, ti pagaches un proxecto que non conseguiches. E tuvemos que gastar 1.800 euros deste Concello, que tamén o pode dicir o señor interventor, do mismo que ti fuches preguntar ao Senado, que non foches capaz nin de conseguir. Pero non é que non foras capaz nin de conseguir, si, o de Francelos, concretamente, está aí abaixo, vale? É que non sabes nin do que falas. Entón, non foches non solamente non capaz de conseguilo no Estado, é que non foches capaz de conseguilo nunha subvención da propia Xunta de Galicia. Polo tanto, é indignante que fagas este tipo de cousas. E non esperaba que chegaras a facer iso. Pero xa che digo, dunhas eleccións se recupera un, de outras cousas non. E che vai a salir caro non solamente electoralmente, sino a hora de preguntar por este tipo de cuestións, porque tamén hai que dicilo claramente. Afectas a empresas deste Concello, aos seus traballadores e os seus propios beneficios que poidan ter a hora de traballar. Porque ese tipo de cousas, evidentemente, repercuten nas empresas deste Concello. Ti, ao mellor, estás acostumbrado a darlle traballo a outras empresas que non son de aquí na Diputación de Ourense. Pero, desde logo, neste Concello, mentre estemos nós, se vai a defender as empresas deste Concello. Polo tanto, o que acabas de facer, me parece, dende logo, xa o dixen antes e non quero repetir, aproveitando, ademais, unha cousa que non viña ao caso. Moitas grazas. Grazas, Nacho. Quenda de Brais. Tendo que para pensar ao turno, porque si, igual hai os demais grupos igual queren, vale, grazas. Ben, pois mira, creo que Ignacio Gómez explicou ben a situación. Nos pretendemos traballar e presentar proxectos, e outros, bueno, pois están máis preocupados que oxalá no seu día se moveran, se interesaran tanto por moverse en algunhas despachos como ahora na oposición. Desde logo é unha pena. En todo caso, o resultado das eleccións está no aire e desde logo non se pode, e ademais o voz de Ribadavia é que é un municipio moi plural, é tan plural que poucas maiorías contundentes ten habido na democracia, poucas, e iso é, bueno, a pesar de que algún se moleste, eu creo que é algo do que presumir, máis cando estamos nesta provincia e nesta comarca. Me dá bastante pena certas intervencións, de verdade, o tono e as mencións a lesións bastante desagradables, nas que desde logo non vou entrar, pero creo que hai que matizar e aclarar a intención desta moción. Non estamos a falar dunha auditoría, como dicía o Partido Popular, que a empresa concesionaria é a que mellor sabe donde se falla, evidentemente, da rede que xestiona a empresa, seguramente o saiba, pero evidentemente o que necesita Ribadavia é unha auditoría independente, importante, independente, bastante máis sustancial que o que abarca a rede actual. E segundo, o que temos que facer neste Concello, non sei se non lles interesa o tema da auga, pero eu creo que os veciños si lles interesa, ainda que agora non se fale, o bo dos gobernos e dos xestores é que anticiparse os problemas, e este problema pode volver a acontecer, non coa gravidade grazas á captación provisional, pero sí pode volver a acontecer, porque hai rupturas constantes, hai un pliego de condicións e de xestión que está moi obsoleto, e esta auditoría justamente pretende eso, o preámbulo dun novo pliego ou da xestión directa, como aquí tamén se aludiu. Unha das dúas cousas toca xa. O que non ten sentido é que o que aconteceu en agosto aquí, desde logo non se interveña e non se
tome cartas no asunto. Dous matices máis. Primeiro, o tema da auga aconteceu en agosto incerto. As subvencións a Escaludo e o grupo do BNG, unha saiu en xullo e outro 7 de setembro. Se explicou tamén o portavoz do PSOE que, entre outras cousas, xustamente hai máis que diagnosticada certas zonas, eu diría puntos negros da rede, co cal non estamos a falar do mesmo destas subvencións, pero que hai un dato máis que hai que ter en conta. E a mí me sorprende que o BNG volva a decir, ademais o foi na prensa, porque no pleno de setembro eu recordo perfectamente dar as explicacións de para que valía o regulamento que estábamos aprobando no pleno de setembro. Entre outras cousas, para poder solicitar estas subvencións, que era un dos requisitos que establece a convocatoria, porque a veces hai que lerse ben as convocatorias e hai que saber que este regulamento ou esta subvención, sin o regulamento non le iban a dar. Isto foi un dos motivos esgrimidos no seu día por este que está a falar. Pero é que hai máis, é que a convocatoria, unha delas alude a 60.000 euros para os concellos de entre 5.000 e 10.000 habitantes, perdón, 5.001 e 10.000 habitantes, co cal sospeito que ou iba a ser moi escasa ou de selo nos quedaríamos fora, como está sendo a constante por parte de Augas de Galicia, da Xunta, no comportamento con Ribadavia. E tamén me sabe mal, e teño que dicilo, que se pretenda reabrir de maneira demagóxica o debate da auga por parte do Partido Popular. E só fago unha mención para que eu que, cando decía que levo toda a vida en política, e que levo toda a vida en política desde o berce, que se suele decir, e había unhas palabras de alguén que foi alcalde tamén nas redes eses días, e que é meu pai, que é Miguel Fidalgo, que decía claramente que nos seus tempos, sendo alcalde, a pesar de ser do PSOE, nin se imagina que non viñera ninguén do Partido Popular, nin Cuiña, nin Baltar Pai, a Ribadavia a visitar e a botar unha mão se fixera falta. Isto o di alguén con coñecemento de causa, e eu o creo. Entón, isto é a deriva política que está acontecendo nesta provincia tamén. Esta é a deriva e neste país, donde unha grave situación para moita poboación aquí é ninguneada a institución, é ninguneada os veciños. E iso que fartámonos de pedir axuda. Entonces, eu creo que esta reflexión, está moi ben. Aquí se reparten 300.000 euros en marzo do 21, medio millón de euros para Castrelo. Medio millón de euros para Castrelo para un club náutico. Con todos os respetos, é fantástico e a mí me encanta. Pero, eu creo que a situación da rede municipal de auga de Ribadavia merece algo máis. E naqueles tempos, daquel agosto terrible, que non se me olvidará na vida, pues evidentemente, sí, había antes outra forma de facer política e que, francamente, eu desde logo año. Grazas. Grazas, Brais. Vamos a pasar a votación. Votos a prol? Votos en contra? Abstencións? Pasamos a segunda moción de urxencia, Brais. Explicas a urxencia? Sí, esta non a presentei. En todo caso, sí. En todo caso, ten bastante que ver coa cuestión anterior. Por certo, quero matizar, por si había algún malentendido, as mocións, tanto a anterior como esta que se vai a presentar, son do grupo de coalición, do grupo de goberno. Non son un matiz importante, por iso, ás veces é máis fácil e máis rápido presentalas como un grupo único que así. En todo caso, o que aludimos unha vez máis, e a urxencia se basea en que esta semana vimos de alguna maneira algo que xa denunciamos, polo menos eu en redes sociais, de que aquí se ven a presentar un plan e un
proxecto que ainda está sin facer, se fixo esta semana, non sei, antes das comisións. E, polo tanto, nos, evidentemente, trasladamos esta moción na que pedimos que o Pleno Municipal de Ribadavia solicita a Diputación Provincial que se comprometa orzamentariamente co financiamento da senda peonil entre Ribadavia e as Termas de Persigueiro e a realización da obra e Ribadavia a súa inclusión na vindeira modificación orzamentaria cunha partida para esta obra. Ribadavia solicita que a Diputación Provincial se comprometa co financiamento desta obra. Esta é a Ausencia, votos a prol da ausencia, votos en contra, abstencións. Ben, empezamos co debate da moción. Se fai fotocopia, si se reparte ou... Sí, xa explico. Claro. Exactamente, sí. Ben. Sí, por favor. Sí, cando me deas o turno, eu falo no meu turno. Grazas. Ben, aquí neste pleno os grupos podemos decir o que estimemos. Claro, efectivamente. Hai obligación de pasar unha moción de urxencia. Bueno. As mocións de urxencia son mocións de urxencia e se poden pasar de urxencia no pleno, non? César, ti que ves da Diputación, entendes? Non? Sábelo perfectamente. Cosas distintas. Pero obligación legal non existe. Pero por cortesía que se pasan. Non se pasou por error. Normalmente se pasan. Entonces, non se enviou, non temos obriga. Mira, xustamente é que, vamos a ver, eso xustamente é o que iba a decir. É o que iba a decir. Neste pleno se pode decir de todo. Se pode decir, cada un dice o que a súa conciencia poida decir, o que sepa, porque a veces tamén hai que saber as cousas para decilas, ou o que a súa asamblea ou o seu colectivo di. En todo caso, grazas. En todo caso, tamén, e o digo porque o outro día tamén se fai un uso moitas veces, por exemplo, do turno de rogos e preguntas, que non é o que ampara a norma, tanto a municipal como a do Estado, e espero que se corrixa, porque o turno de rogos e preguntas é para o que é, non é para reabrir debates como se fixo a semana pasada, e o turno de moción de urxencia é para o que é. Como se asinalou, o interventor
ás veces hai que saber un pouco a norma antes de vociferar e decir certas acusacións, que son bastante graves. E creo que se está tendo moita paciencia por parte deste grupo. As acusacións nominais e os ataques persoais se empezan a cansar, Un ten educación e ten moita calma, pero xa empeza a cansar. Entonces, hai que primeiro preguntar as cousas e despois saber se hai mala intención e normal indignarse. Aquí pódese dicir de todo, cada uno no seu turno de palabra, pero tamén hai que preguntar e ter coñecemento antes de falar, porque senón se incurre constantemente en algúns momentos de esperpento. Ao que vou, a intención basicamente é a de sempre. Este plan turístico se presentou fai ano e algo, 2021, creo que en Laias, efectivamente, donde participaba Deputación, Xunta de Galicia, Xencia de Turismo e a delegación, perdón, estaba o delegado do goberno en Galicia. Polo tanto, son fondos europeos e son fondos estatais. Hai 3 millóns de euros, daquela se decía 2021-2023, agora se dice 2022-2024. E a Deputación é unha administración máis. A nosa sorpresa, é certo, xa o INORDE, xa en xullo, xa anunciou que estaba redactando o proxecto, todos nos contentamos moito, e, bueno, pois este é o que debería ser a colaboración e a cooperación entre administracións. A nosa sorpresa esta semana foi que, xa aludí no punto do orzamento, que, evidentemente, viñan aquí vicepresidente e presidente a Francelos. Por certo, onde hai proxectos á espera da Diputación de mellora dese núcleo e de outras do municipio, pero non viñan a darnos a boa nova de que nos iban a axudar a colaborar con investimentos para este municipio, sino que viñan a decir á prensa que estaban redactando na súa fase final a redacción do proxecto. Bueno, pois moi ben, parecenos ben, pero o que se deu entender ali é que prácticamente eran eles que mo iban facer os da idea e demais. Que, por certo, quero facer fincapé que neste pleno, na anterior legislatura, veu varias veces aquí esa petición. Unha delas, ademais, creo que hasta foi compromiso por Galicia. E outras tamén a temos reivindicado outros grupos, entre eles nós. En todo caso, é algo que o propio PSOE ten reclamado, eu creo que o reclamamos todos os grupos na anterior legislatura. Entonces, nos volvemos a reiterar, a nós nos parece, bueno, a mí me pode parecer ben, pero é lexítimo, que veña unha das 3 institucións que está participando a querer, bueno, pois comunicar que eles é o seu proxecto. Nos decimos que non é verdad, pero, bueno, é lexítimo porque ao final é política e hai unhas eleccións. O que xa non nos parece, polo menos, ben, é que, bueno, que se veña aquí, pero que inde encima a participación económica nos proxectos de Ribadavia é moi limitada. Entón, o que vemos a pedir, basicamente, que tamén xa é unha demostración de apoio económico máis alá do orzamento do plan e que, evidentemente, só faltaba que este Concello teña os traballos que está realizando INORDE, porque, ao final, somos nós que o ten que xestionar. E nos parece un pouco despropósito, e non o decimos con ánimo, desde logo, de polemizar, pero os respetos institucionais tamén se demostran nestas cuestións. O normal é que se a Diputación vai a Leiro ou vai a Celle, avisen ao goberno dali, á alcaldía e a demais membros. No de Ribadavia non entendemos tampouco por que non foi así. O lóxico é que se veñen a presentar algo que lle afecta a este municipio, evidentemente o Concello o soubera. Mais cando un dos vicepresidentes tamén é concelleiro aquí. Bueno, a nos parece un pouco unha situación esperpéntica, francamente, e de falta de respeto institucional. En todo caso, como o importante que se fagan as cousas, nós nesta moción o que pedimos é o apoio de todos e todas para que o Concello lle traslada a Diputación esta necesidade de apoio de afeitos reais, máis alá da foto que, bueno, está moi ben, pero iso non é xestión. E agardo ter o apoio. Grazas. Grazas, Brais. Quenda de Maite, de Nega.
Bueno, eu neste punto casi voulle dar a palabra a quen é o vicepresidente da Deputación, que terá máis que decir, porque de feito foi un tema que saliu en prensa, eu tamén o vin, e agora ven esta demanda do Pleno Municipal, que, como digo eu como vou a opor a que o Concello de Ribadavia solicite algo que para Ribadavia. Eu non me vou a opor, o que digo é que me gusta que se fagan as cousas como se teñen que facer. É lexítimo que se fagan así, vale, pero eu digo que me gustaría que se fixeran de outra forma. Eu ter isto antes de vir aquí. Non digo que non se poida facer, porque eu do regulamento de moitas cousas pois ainda estou aprendendo. Eu simplemente digo eso, porque cando se poñen as cousas encima da mesa, pois bueno, podemos ser todos coñecedores antes do que se vai por, non? O que digo, cada noticia que sale, eu o que vexo que está pasando, que cada noticia que saca o PP, pois cando nos toca pleno ou tal, pois veña, demandamos a Diputación, pum, demandamos a Diputación, pum, todo o que saca unha noticia, bueno, pois demandamos a Diputación, venga, eu demando a Diputación tamén, vale? Parece que se aproveita calquera noticia que sale dun lado para xa demandar a Diputación. Bueno, pois ese o que nos queda daqui a as eleccións, pois bueno, eu a próximo pleno prométolle que se vou vir preparada para ter máis demandas para a Diputación e vou a votar que sí, por suposto, tranquilos. Grazas, Maite, quenda de Nacho Gómez. Sí, nada. Reiterar unha cousa. Primeiro, eso, as mocións de urxencia son mocións de urxencia. Se ora ven calquer grupo e presenta unha moción de urxencia, é que eu estou recordando que, claro, a mí me meteron mocións de urxencia o Partido Popular sin falar comigo para nada, vir aquí a presentalas e ter que tal. Bueno, non pasa nada, é así. Que houve un erro, pois houve un erro. E me consta que ademais neste caso foi un erro, porque isto xa se falou antes. E se falou precisamente por a falta de respeto institucional. Que ese é o debate que hai aquí, independientemente de que despois hai unha cuestión aí que é a que non se está, creo que, entendendo. Falta de respeto institucional. Por que? Eles poden vir aquí a presentar algo que lle presentamos, que presenta o Concello de Ribadavia, e que é unha cuestión, por certo, un plan turístico dependente dos fondos do goberno. Os fondos que prácticamente les poñen a parir todos os días e que votan en contra non sei que. Pero eso sí, cando toca vender, veñen eles a vendelo como se fora algo que vai a pagar a Diputación. E segundo, veñen a vender algo que non está a conseguir. Que esa é outra. Porque ali se teñen perdido hasta 15 millóns de euros do plan EDUSI, por poñer un exemplo. Entón, veñen a vender algo que realmente é fume e non existe. E ainda encima de vir a facer eso, falando claro, é que nos gusta facer as cousas ben, pois sexamos serios, porque senón un acaba se cabreando. Claro, e defendemos outras cousas, o sea, nos quedamos ca historia de que non nos entreguen a moción, pero o que é grave, que é que a alcaldesa deste concello, lles guste ou non, a chamen e lle digan: oiga, señora, vamos a visitar este concello con isto. Faga usted o que estime convinte, que é avisar aos grupos. Vale, a usted tamén. Vale, a usted tampouco avisar, porque a alcaldesa non sabe nada. Pero é que eso non se queda aquí solo, Se queda na falta de respeto institucional cando a alcaldesa, eso vou a decir eu tamén. Cando teño dito moitas veces, a ver se espabilamos aquí e somos quen de decir que podemos participar nas asociacións, e debemos. E todos os que estamos aquí participamos, dende sempre, dende fai moito. Pero uns nun segundo plano, e ao mellor facendo os traballos que teñemos que facer máis complicados, e outros salindo no primeiro plano, e sobre todo cando somos concelleiros, ao mellor temos que deixar de ser as cabezas visibles das asociacións. O teño dito moitas veces. E cando ti eres presidente e vicepresidenta ou vicepresidenta dunha asociación, tamén tens que ter respeto institucional. E cando a alcaldesa dun pobo lle guste ou non lle guste, e van todos os alcaldes, por exemplo, a algún sitio a presentar as súas festas, tamén se lle ten que decir.
Vale, e iso non ocorre nesta casa, pero se utiliza a política para todo. E eu, cando era alcalde, e o anterior alcalde que había aquí, antes que a min, tiñamos un respeto institucional escrupuloso. E se alguén pode dicir o contrario, que veña e que o diga aquí. Escrupuloso. E cando era a Feira do Viño, mostra de teatro e todos os eventos que había, se trataba incluso millor. E hai algúns cargos públicos do Partido Popular que o poden decir. Se trata millor os cargos públicos do Partido Popular incluso cos teus propios, que os deixas a veces de lado e veñen e ainda che botan unha bronca. E o poden decir moitos. Por qué? Porque se debe facer eso. Pero aquí o Partido Popular entende ao revés. E volvo a decir, eso non é de recibo. E isto é o que é. Por que pedimos isto? Porque en febreiro, esa é a clave. Xa que o viñeron a vender, pois agora que se comprometan. Porque se realmente non o dan conseguido os fondos europeos e non dan conseguido ese plan, terán que facelo de outra maneira. Ou que lle decimos aos veciños? Que non se fixo porque ahora non nos lo deu Pedro Sánchez. Esa é a historia. Esa é a segunda parte. Es que claro, foi el Pedro Sánchez que vino, que es el más malo del mundo, e entonces non nos dio el dinero e claro, pasa o que pasa. Pois mira, que poñan os cartos na modificación que van facer, que lle toca a todos os concellos, e despois se viene el dinero, non hai problema. Xa aforran cartos por aí. Porque non vai a ser, e con eso remato, porque é outra das cousas, non vai a ser que nos aparezca un proxecto nas redes como da estación de... A nós nos veñen cada 2x3 ao grupo de goberno, porque antes preguntaba Maite que cando nos referíamos a vós, quenes éramos? O contestou a teniente de alcalde. Vós somos o grupo de goberno. Pero que a todos nós nos preguntan por un proxecto de estación que iba a ser espectacular. Eu acordo esa estación, antes de irse daqui 2 ou 3 días antes, millóns de euros eran, eu recordo aquilo, eran... E ti tamén o tuveches que ver. Millóns de euros. É que é unha maqueta, se iba a facer ali, vamos, o que vos demandades de que se arreglen as casas, eso se o trouxen fai moitos anos, e xa se dixo porque non se podía facer. Porque a DIF ten o que ten. Pero eu me acordo deso perfectamente. Nos veñen a preguntar onde está a financiación, que o contesta a cabeza, onde está tal, onde está o proxecto daquilo. E, dende logo, o goberno de Ridaero non pode contestar nada, porque nada coñece. Todo isto pode pasar o mesmo. Entón, en previsión de que non pase, pois nós pedimos que, como vai haber cartos, seguramente o mes que ven, a Tutiplén ali na Diputación, pois que se comprometan a facer o que viñeron a vender. De forma institucional bastante vergonzosa, pero viñeron a facer. Por tanto, que fan. Esa é a historia. Todo o resto é intentar desviar a atención. E a min desviar a atención, pois mira, por non entregar un papel, se eu falara, e cando decías ti, se eu falara do que fan ali, madre de Dios. Bueno, eu creo que César nos vai dar unha boa noticia, seguramente que adianten estes fondos, verdad, César? Nos vamos a votar a favor da moción. Gracias. Non vas a debatir a moción, pero non vas a debatir nada. Estamos de acordo co contido da moción e vamos votar a favor. Vale. Do acordo. Moi ben, este é o que hai. Non sei se te parece ben ou non, pero deixetes antes que anotei que hai que demandar, que ahora que vamos, uns que anuncian, outros que non sei que, e outros que van detrás anunciando tal, e que vai a ser así hasta final de legislatura. Estamos aquí para demandar, sí, e reclamar, controlar o que é pedir a Deputación de Ourense, claro, se se anuncian cousas e logo nos quedamos calados, estes fondos veñen de onde veñen, pois claro que hai que reclamar o que pertenece ao Concello de Ribadavia. Se hai no que reclamar na institución, na Deputación de Ourense, claro que se reclama. Se anuncian algo, normalmente se responde, pois, bueno, en fin, por nada. Brais, segunda quenda ou quenda de peche? Maite, ti queres quenda de... No, estou che preguntando. Queres quenda de peche, Brais? Igual despois
Bueno, a ver, eu pechamos un... Tamén a palabra xestionar existe. Eu non digo que non xestionen, pero se só nos dedicamos a pedir da Diputación, e digo eu que haberá que tamén xestionar como Concello, digo eu. Que a veces... Sí, xestionamos, pedimos a Diputación, Dánselle- pedimos a Xunta, pedimos Dánselle en Madrid... moitas voltas sí, ás xestionamos, cousas, sí. dánselle demasiadas voltas ás cousas. E cando digo Non vos, e que se contesta o grupo de goberno, todos entendemos o que digo, que eu e todos sabemos que hai cousas que aparecen e que non nos sabemos nós, e o mellor moitas cousas tampouco certos sectores. Entonces, cousas que aparecen así, cousas que aparecen nos orzamentos de imprevisto, ustedes queren transmitir de que están de acordo en todo. E pareceme genial, como ten que ser. Pero eu non creo que sexa así. Non creo. Vamos, sei que non é así, pero vostedes fan ben transmitir que así é. Vale? Ben, vale, quenda de peche, Brais, vale. Eu neste pleno aseguro que me quedo bueno, alucinado. Non sei se quere desviar a atención da moción ou se a pretende, pero bueno, son intentos fallidos evidentemente. Aquí, nestes 2 anos, estamos moi acostumados a esa doble vara de medir da portavoz do BNG, donde, cando falta algún membro, algún concelleiro e algunha concelleira ás comisións por enfermidades ou por estar traballando na súa actividade, se pon o grito no ceo, se nos acusa de falta de respeto. Eso sí, ou chegan tarde invitacións ou tal. Mira, a información que ten o goberno, a ten o goberno. E para ter a mesma información que os concelleiros do goberno hai que estar no goberno. E se ao BNG se lle deu a oportunidade e se lle pediu que estuvera. E preferiu estar na oposición e facer este tipo de oposición, ademais. Preferiu facer este tipo de oposición. Podía ter feito outra. Porque aquí o de intentar emular a Ribeiro en Común está empezando xa a cansar. Está xa empezando a cansar. E hai que traballar moito e hai que preguntar e formarse moito para emular certos comportamentos. Porque xa está un pouco, a xente un pouco farto. Hai que ter un pouco máis conciencia de esquerda xa de paso. E saber, porque isto é alucinante. O que fixo Baltar e César Fernández, se o chega a facer o PSOE e o Ribeiro en Común no goberno, estaría o BNG chamándonos de todo. O mismo que fai por faltar un papel. Claro que o sabía o goberno. Como se pode poñer en cuestión que non o saben os membros do goberno? Se foi a propia alcaldesa quen me recordaba que eu xa non me acordaba desta moción. É que aquí se dicen cada cousa. En fin, ao que vou, sin distraer máis o asunto da cuestión. De verdade, o único que quería pedir, iba a aproveitar o turno de palabra, non era para falar do BNG, pero bueno, hai algunhas intervencións que xa empezan a cansar. Bueno, en fin, empeño en confrontar con algúns. Vamos a ver, o Partido Popular volve a facer o de sempre. Nin intervén nesta moción, lle dá igual, non dá a súa opinión, dice que sí, igual que dixo en outras mocións que sí, e despois vai a ser que non, porque se rí da institución, e xa está ben. E por suposto que vamos a seguir persistindo. A poboación votará o que queira, e se vota en maioría ao Partido Popular, por fai ben, porque é a democracia como funciona. Si, a min eso non me vai a parecer mal, pero desde logo, mentras eu teño obrigas nesta casa e nesta institución, que eu me tomo moi en serio, por eso traballo tanto, sí, por eso traballo tanto, porque me tomo moi en serio. E non é que este enfadado, que a xente que me coñece na rúa sabe que son moi alegre, afortunadamente, teño motivos para selo. Tamén hai dereito, a xente tamén ten dereito a estar triste, porque aquí hai moitos problemas nas vidas das persoas. A ver se vamos ahora aquí decir que isto é Hollywood e todo, e tiene que ser la vida perfecta. Pero ao que vou, a nos obriga a decir certas cousas. Como non nos vamos a decir? Si isto é unha falta de respeto a Ribadavia e aos veciños. É unha máis. E isto é unha máis. É importante, sería unha infraestructura, eu creo que interesante e importante, e por eso a traemos aquí. Porque queremos que se apoie.
Sexa, por certo, importante tamén decilo, Importante tamén decilo. Non a queremos, igual que vamos a deixar 450.000 euros nos orzamentos para o 1 de xaneiro de 2024. Non a queremos para antes das eleccións. Non lle estamos pedindo ese esforzo á Deputación. Non pasa nada. Non só o que queremos é para Ribadavia. Estamos nos no goberno ou non? Porque este é o único motivo que nos move. Non seguir na Deputación ou despois da Deputación que nos manden a outro chiringuito. Me dá igual. Algúns están en política para iso. Nos non. Nos estamos para defender a Ribadavia. Si isto o vai a xestionar outra persoa, outro goberno, perfecto. Nos queremoslo para Ribadavia, para este municipio. Non para este goberno, para este municipio. Por eso pedimos as cousas, para Ribadavia, non para este municipio. E esa é a clave que leva a oposición a queixarse de que pedimos moitas cousas. Porque isto tamén é xestión, pedir, reclamar e facer mocións e facer escritos tamén é xestión. E parece que molesta que pedimos porque non vai a ser que nos lo dean. Porque pensan que o que nos dean non é para Ribadavia, é para o goberno. E esa é unha clave moi errada. Moi errada. Os funcionarios saben o mellor que a ninguén. Por aquí pasaron moitos concelleiros, moitas concelleiras, moitos alcaldes, poucas alcaldesas, pero pasaron. Eso sí, Ribadavia permanece e o concello tamén. E xa vos podes ir dando conta de isto. Veremos quen está en maio, pero desde logo o concello vai a pervivir e agardo que Ribadavia tamén. Gracias. Grazas, Brais. Pasamos a votar a moción de urxencia. Votos a prol. Pasamos ao punto número 8, rogos e preguntas. Maite Benegá. Pero da igual. Xa non digo nada máis. Non, eso, que eu non sei. Gustaríame que algún día mo confirmara ela, se sentiu atacada algún día por min, porque ou como a miña persona, non, estou que algún día mo confirmara ela, non aquí. E despois, xa remato, eu a palabra emular alguén e pensar que o BNG trata de emular a Ribeiro en Común, vamos, é que ter unha imaginación impresionante. Pero gracias. No, xa rematei os rogos e estou... Conclusión do pleno, meu. Maite, vouche responder. Vale. Sobre o tema do pabillón Maquiáns, o tema de... Estamos pendientes de asinar o convenio con Educación, se lle enviou o convenio, non responde, non se dan reunido, non contestan, non queren asumir os gastos comuns, vale? Entón,
pois para evitar nós, o Concello, este goberno, para evitar perxudicar aos nenos e nenas que van a ese pabillón ou as familias, mañán está encargado o gasóleo para ese pabillón, vale? De todos os xeitos. Os gastos son compartidos. Ben, partido... É un rogo do pleno, non é abrir debates. É que xustamente este é o meu rogo, fixen na anterior moción. O turno de rogos e preguntas non é para reabrir debates de mocións que xa remataron e que evidentemente hai un regulamento por algo. E as democracias, se non se atiñen e non se limitan a ese regulamento, non é democracia, é outra cousa. Entonces, os rogos e preguntas van dirixidos a quen van dirixidos e teñen un obxectivo que é concreto. Porque senón, ao final, isto se convirte noutra cousa que non é un pleno democrático nin é o debate. Para iso están as mocións e para iso hai que levar traballo e presentar mocións e ter capacidade dialéctica nas mocións. Non vir despois a pasar recados atacando a outro grupo que dixo algo na anterior moción e que iso será outro punto. Cal é o rogo, Brais? Que se limite o rogo e pregunta dos grupos Tes toda a razón. ao seu obxectivo. Ese era o rogo, grazas. Sei, tes toda a razón, Brais. Quenda de Partido Popular, Miguel. Sinto moito se en un momento a miña capacidade dialéctica non está no nivel do debate. Vale, a veces, xa dixo máis dunha vez a capacidade dialéctica dos demais, eu pido disculpas realmente porque a miña é limitada e eu non me digo. Vale. Claro, vale, boas preguntas. O punto limpo, se está operativo xa. Unha pregunta, outra é se a empresa xa puxo data para solventar as deficiencias do lavadoiro de Francelos. Outra pregunta máis, se ten pensado convocar a Fundación Termas de Presidente. E a última pregunta, se está en previsión de realizar unha reunión en breve da Fundación Termas de Presidente. E despois a última, durante moito tempo moitos días está encendida a iluminación dende a rotonda da entrada da autovía a Vigo ata o Serralleiro. Outro día di unha explicación ao Concello de Servizos, pero sigue encendido, é dicir, supoño que eso, se unha empresa externa que está facendo uso dese tipo que se iluminación durante o día, entonces, bueno, o Concello de Servizos dixo que era debido a unhas probas que estaban facendo por as cámaras de acceso a Ribadavia, pero bueno, leva moito tempo, leva moitos días encendido durante o día. Por eso esas son as preguntas, se estaba controlado ese problema e a que era debido, máis nada máis. Eu só non iba, non é un robo, só unha sugerencia, porque si se podía entender a calefacción os días dos plenos, porque estou helado, non puxo nada. Por lo menos en horario de sábados, o punto limpo operativo, a empresa, as deficiencias de Francelos están en esta semana hubo reunións coa empresa do lavadoiro, previsión de reunión coas termas de Presigueiro, si estábamos pendientes de marcar a data coa asociación, e o tema da iluminación da rotonda, pois xa che dixo Manuel que hubo unhas averías. Levantamos a sesión, gracias a todos e a todas.